este pleno día 2 de novembro, e co primeiro punto da orden do día, que é a aprobación do borrador da acta anterior acta do 21 de setembro deste ano. A Begoña se dixo a conselleira que non tiña ninguna reserva sobre eso, e agora díganos usted se hai alguna cousa. Con respecto ás preguntas, na última folla, con respecto ás preguntas formuladas polo PSDG-PSOE, con respecto á terceira pregunta, preguntas escritas, que facíamos, queríamos saber de quen é a titularidade dese modo, que se avanzou aquí detrás do Concello, e o señor alcalde responde que o ornato e decoro da parte de atrás do Concello é no ámbito deste, polo que se corresponde ao arranxo do muro. Pero non estamos preguntando eso, estamos preguntando de quen é a propiedade. Se a propiedade é do Concello ou non, se o titular é o Concello ou non. Por tanto, nós non podemos dar a resposta por asumida. Só avisamos ese día, e logo a repetir agora. Pero se nos que responder a pregunta, que consideramos que non se nos respondeu. O sea, a resposta está dada, non? Pero bueno, antes que vai cortar eso en arte, xa está. Algunos dous ou máis? Non. Bueno, pois vamos a votación. Os a favor da acta. Usted, Begoña, tudo isto. Vamos ao punto número 2, que é dar conta do decreto de delegación de funcións do 7 de 8 de 2020. Despois, o punto número 3, dar conta do informe de tesorería e intervención de morosidade do segundo trimestre do ano 2020. Pasamos ao punto número 4. Sí, se me permite un momento, quería recalcar que nos falta un terceiro decreto que debería haber vido, que é sobre a limpeza que se fixo da igrexa que tiña Vitanco, ali en Seira, e que no cuarto punto, como aquí, no decreto da alcaldía, desta resolución darase conta ao pleno da corporación na próxima sesión que se celebra. É do 25 de 8, a próxima sesión foi en setembro, non foi, a isto tampouco foi, bueno, pues queremos que conste nada, porque falta isto. Vamos a pasar entonces ao punto número 4, que é a revisión do padrón municipal de habitantes con referencia ao 1 de 1 de 2020. O artigo 17 da Lei de Bases de Réxime Local establece que os concellos realizarán as actuacións necesarias para manter autorizados os seus padróns e demais remitirán o INE os datos do mesmo na forma que regulamentariamente se determine pola Administración Xeral do Estado con finalidade de coordinar os padróns de todos os municipios. O Real Decreto 2612/1996 de 20 de decembro, polo que se modifica o Regulamento de Poboación e Demarcación Territorial das entidades locais, establece no seu artigo 31 que os concellos aprobarán a revisión dos seus padróns municipais con referencia a 1 de xaneiro de cada ano. Os resultados numéricos da revisión anual do padrón municipal, segundo os datos rodantes neste concello, con referencia a 1 de xaneiro de 2020, son os seguintes, propoñéndose a seguinte revisión. Poboación de dereito a 1 de 1 de 2019, 4.512, altas de 1 de 1 de 2019 ao 31 de 12 de 2019, 161, baixas de 1 de 1 de 2018 ao 31 de 12 de 2019, 168, poboación de dereito a 1 de 1 de 2020, 4.505. En consecuencia, esta presidencia proponlle o pleno da corporación a revisión do padrón municipal de habitantes con referencia a 1 de 1 de 2020. Sí. A ver, lógicamente non queda máis remedio
que a realidade que hai. O que é preocupante é que desde o goberno municipal, a pesar de que reiteradamente aquí pedimos a revisión do padrón, que se ponen en marcha medidas que de alguna forma sirvan para fijar poboación no concello, e iso, as axudas que están agora mesmo, xa coñecemos, é unha axuda, toda axuda de boa, está claro, pero o importante para fijar a poboación do concello é que teñan posibilidades de vida adecuadas aquí, que poden facer unha casa, que son as conexións adecuadas cos puntos de traballo, que haxa servizos accesibles tanto para nenos como para persoas da terceira idade, etc. E desde logo, desde o BNG non vemos ni consideramos que desde o grupo de goberno se estean a levar a cabo esas medidas que servirían de alguna forma para paliar o descenso da poboación, fixar poboación aquí e que, por tanto, aumentar tamén a natalidade e que, de alguna forma, non sigamos a perder poboación. Entón, basicamente, vamos a votar a favor do documento porque é unha realidade empírica que non podemos variar, é así o que é, pero non estamos para nada de acordo coa política que está a desenvolver o grupo de goberno. Sí, nos vamos un poquinho tamén na mesma liña, sempre dixemos que a reducción este ano é menor, pero seguimos caendo, e hai que facer políticas un pouquinho máis na medida de fixar a poboación e de que crezcamos. É verdade que a taxa de natalidade parece que aumentou, pero seguimos caendo en poboación, o cal é indicativo de que algo estamos facendo mal. A maioría da nosa xuventude está se marchando no noso concello. Sempre fixemos referencia a mellorar servicios de conciliación, mellores infraestructuras, axudas á construcción de vivenda, etc. Neste caso concreto, este ano concreto, queríamos tamén volver a rematar a necesidade de facer unha reforma do PEXON. Sempre dixemos que o PEXON era un documento que estaba con bastantes errores, que tiña que facerse bastantes correccións, que era que facer fai nada para o tema da finca esta de Soñín, para poder replantear, cambiar as líneas, perdón. E consideramos que o PEXON é un instrumento, unha ferramenta fundamental para o crecemento e a ordenación territorial do concello, e que actualmente está creando bloqueo o que ven sendo a construcción de novas vivendas, sobre todo para a xuventude. Moitas parexas que a mellor construir no ámbito da súa aldea e atópanse con que a maioría das fincas da súa familia que lle poderían deixar, non son urbanizables, mentre que outros que se atopan en outros lugares que a mellor non é tan coherente que se poida urbanizar aí, pois sí. Entón, eu sí que pediría que se revisase o PEXON e que se fixera unha iniciativa por aí. Eu non sei cal é a súa idea, tamén decatámonos de que o 13 de novembro hai un programa na cadena SER, a Galicia vaciada, desde o Pacto de Aldeade, Touro, coa colaboración do Concello de Rois. Isto é indicativo de que o Concello de Rois ten un problema. A Galicia vaciada é que o Concello de Rois participe aquí. Un probleminha tivemos de ter. Eu, espero as súas palabras, que non sei se participará, a ver o que nos comenta. Bueno, con respecto a manifestacións a concelleiro do BNG, pois decide que Rois conta con magníficos servicios, incluso con centro de día para persoas que teñan algún problema de saúde. E como chegan ao centro de día? Ahora a guardería nos... Como chegan ao centro de día? Vamos a ver. Cantas plazas ten? Da servicio a todo o concello? Non só é que o centro de día non é do concello. O centro de día é do consorcio. É igual, é público, igual que a guardería. E a escola infantil... Te acabo de decir que son maravillosos servicios do concello e que somos dentro deses servicios do concello. Entón, agora non me diga que non chegan porque non son do concello. Moitos concellos non teñen ni centro de día. Pero vamos a ver, centro de día e guardería conseguiu o goberno de Galicia que tanto vilipendian. Temos que mirar de ampliarla. E aparte de eso, cando... Por certo, onde vai ir a nova guardería que prometeu nas eleccións? Sabes a onde vai a Coña? Bueno, estamos traballando en eso, sí. Siguen traballando. Sí. Claro. Pero que... Eu aproveito, aproveita para completar. Home, pero que non estamos aquí comentando. Estamos con 20 puntos, non? Vamos a ver. Estou dicindo que Rois conta con magníficos servicios que levamos unha diferencial, fai moitos anos que non hai un diferencial de 7 personas. O que levamos de anos, se todo continua así, probablemente en moitísimos anos se podamos chegar a invertir a curva neste ano.
ojalá non me engane, que non haxa un problema pues, ahora en estes 2 meses, ¿no? Que sempre son épocas difíciles para moitas persoas con salud delicada ou que sea, e sobre todo ese é un problema, ¿no? De ter unha xente moi maior e lógicamente pues, a veces pues, é unha pena as persoas que están fallecendo, pero teñen unha edad normalmente bastante avanzada, todo claro, é lógico, ¿no? Pero podemos chegar a invertir este ano a curva. Eso non é invertir Sí. a ver, que unha non sala positiva Estamos, non quere decir no, que invirta a pero, curva de no, crecemento pero estamos falando de este ano 7 persoas de diferencia. Xa, Non solamente son os nacementos, persoas que veñen aquí. xa o sei. Vale? Entón, persoas que veñen aquí, pues, lógicamente, virán por algo, non virán por nada. E notamos que sí que hai unha afluencia. E o único que temos máis dificultades é en colocar persoas tanto en alquiler como en venta de vivenda, porque non a venden, non é moi difícil vender. E alquiler hai moi pouco alquiler aquí. Estamos chamando moita xente, de verdad. Están chamando bastantes persoas aquí. Para acceder aquí. Entonces, nos tratamos de poñernos información, o sea, incluso se vai a facer alguna publicación para que a xente poida traer aquí se ten unha vivenda ou ten alguna para alquilar ou que sea. Eso denota que eso non se fai, digamos, con palabras solamente, hai que facelas con feitos. Non estamos a facer, lógicamente emitimos pois, incluso divulgacións para que a xente, eso chama a atención, incluso en internet, e por eso non está chamando moita xente. Porque ven, nos é moi bonito que ten moitos servicios, está cerca da catedral ou da capital, ten autobuses, ten unha estación de tren moi cercana e ten un montón. E agora salimos do illamento que tiñamos a nivel de carreteras e estamos dispostos, lógicamente, xa dixemos sempre, coller ánimos para impulsarlos e crecer. E todo eso non se fai en 3 días, nin en 2 anos, nin en 5, nin en 6. Vamos a ir a traballar no mismo e que esa base, facer unha boa base para crecer, que sea un crecimiento sostenido, non un crecimiento que se abriu dentro de día, que ven do bipartito, que non fixo nada para ampliar eses servizos, tras 3 mandatos, non son 3 días, ni 3 anos, son 12 anos, e ainda así siguen traballando nisso, non? No, pero está sendo a inversión pouco a pouco. Non hai inversión, sigue baixando, dito mellor este ano, puntualmente, para o ano que ven podemos aprobar que non haxa unha baixada poblacional. Vámonos, para que non. Pero iso é invertir a curva, iso é que un ano do positivo de casualidade. Non, de casualidade. Non é de casualidade porque levamos caendo desde o ano 80, non é de casualidade. Non é de casualidade. Pois, un ano non é relevante. Bueno, pero non é de casualidade, quer decir que hai que tomar medidas pouco a pouco. Pero non me diga que porque un ano sexa positivo invirte a curva de crecemento. Non, home, non, pero que non é en V que volva a caer, non, é mellor ir sostenido, é así, amortigualo a caída, e empezas a subir, é importante. Eu creo que é moi importante. Vale. Ustedes matemáticos con respecto nos estudiou, parece. O que dice o grupo socialista, por exemplo, que como axudas á compra de vivendas, as compra de vivendas hai nas da Xunta, lógicamente. Hai moitas axudas da Xunta para ou ben restaurar vivendas, axudas para cambio incluso a nivel de ventanas e todo eso. Hai moitas axudas que hai propias de outra administración, lógicamente. Aquí o que facemos nós é axudar en trámites, poñelos, lógicamente, se lle fai falta algún tipo de servicio que teñen que conectarse o que sea, tratar de miralo, que poidan acceder a él o máis sencillo posible, e tratar, lógicamente, de colaborar en todo con calquer persona que venga aquí ao Concello a estar, digamos, a pretender quedarse aquí e vivir, que é o ideal, non? Entón, pues claro que estamos axudándolle na medida do posible. Lógicamente, aquí hai moitas persoas que xa digo que veñen a preguntar e non lle podemos contestar a todo, o sea, que si a todo o mundo, porque o que ven a preguntar por la compra de unha vivenda é do ámbito privado e a veces, pois, non chegan a un acordo comercial entre eles, pero parte do Concello está todo claro, que todo o mundo é benvido, lógicamente, e nada máis. E, pois, con respecto á Galicia vaciada, pois, digamos, é un programa no que nos dixemos de que se pode participar, lógicamente, e que nos gusta para decir, non solamente, non é a España vaciada, ou a Galicia vaciada, ou a España vaciada, neste caso, sino que podemos saber que se pode aportar, dar ideas, lógicamente, para que as outras administracións tomen tamén en valor a nosa opinión, que é o normal, non por nada, porque aquí notamos no entorno noso, ben como estamos, non é erro iso, é que estamos falando de todo, mide o exame, mide padrón, mide todo, todo, é dicir,
isto é un mal endémico que temos aquí de persoas moi embellecidas e realmente ten que xente máis nova, pois sí, pero non é cuestión de dicir que nós non estamos facendo ben. Nós participamos, por exemplo, neste programa porque para que tomen nota esas outras administracións que son, ao final, as que o que falamos, internet ou o que sea, nos teñen que facer algo, porque lógicamente nós non estamos en ese sistema que non podemos. Son círculos moi cerrados a nivel de coberturas e todo eso, de WiMAX ou Wi-Fi, e claro, aí hai unha diferencia. Sabemos, estamos ca fibra óptica, pois a fibra óptica chega ao sitio e despois a propia compañía non lle conecta aos veciños, e hai que andar a reclamarlle. Hai un montón de trámites que hai que facer que non dependen de nós mismos, pero sí que facemos presión para que eso se leva. E además, por eso lle digo as miñas palabras, si as veo aí, pois, cando sea... No, pero eu fixe de referencia a modificación a corrección ou a actualización, como lle queira chamar, do PEXON. Creo que é unha ferramenta imprescindible para a ordenación e o crecemento dun concello. Refírense vostedes á curva. A curva, evidentemente, chegará un momento, estamos en caída poblacional desde os anos 80, dixo usted, evidentemente ten que chegar un momento que esa caída tense que moderar. E non se debe máis que a circunstancias cíclicas, non dixilo de algún xeito. Tampouco non creo que sea mérito da súa xestión, que creo que nese sentido está dicindo continuamente de mellora de servicio. Ahora refírese ao centro de día, a liña azul, pero o centro de día, a liña azul, segue sendo a mesma que fixo o bipartito. Melloraron algún servicio, sí, claro que sí, pero sigue estando no mesmo sitio, sigue tendo as mesmas plazas. Ese é o que temos que modificar. Eu dixenlle un montón de veces que a liña azul é necesaria. Espero que tomen a proposta e a mellor. Eu creo que o tema que está aí fora da oficina do Banco Santander que pechou é bastante significativo en canto a como está morrendo este pobo. E usted podrá dixir todo o que queira de que estáse doblegando a curva e que estamos mellorando en servicios, pero eu recordo un pobo con moita máis vida da que hai hoxe. Eu agora que vexo un pobo como que ocorreu un mordil de que está morrendo. E iso é un problema, é tempo. E usted pode mirar para outro lado se quer, ou pode intentar facer algo para corregir. Vale. Despois, con respecto ao do Santander, se fixe unha pregunta, non? Me parece. Non sei se estaría... A pregunta xa fixen fai 3 anos. Xa sei, digo eu que está facendo unha pregunta tamén. Bueno, vamos a ver. Pois o dito. Esperemos que este ano que as circunstancias vayan a mellorar. Esperemos que sí, que todo indica de momento que vai a mellora e que non haxa ninguna, que non se torza nada. Vale. Con respecto moitas veces ao centro de día, de un e de outro, hai que ter claro que... Sí, sí. Sí, matémoslo de monocorpo. Bueno, vamos a... Nada máis, eso. Os rojos somos así, todos somos enormes. Vamos a probar, si todos están de acuerdo, ¿no? Sí, claro, evidentemente hai que votar. Se dice que isto, votar o cosmero non podo votar porque o que é, non podo cambiar, eso non é. Vale. Que? Poder podo, pero sería unha tontería. A Bueno, verdade é que é. Vamos a ver, entonces, ahora vamos a ver, o punto número 5, apoia a solicitud de declaración de ben de interese cultural do Castro Lupario presentada por os veciños e veciñas da Angueira de Castro. Isto, fixéramos unha presentación, xo próximo pleno en maio, agora fixeron digamos, a maior abundamiento, a maior información e todo eso, e vamos a trasladar á Xunta. Vamos, entonces, trouxeron aquí, nos, lógicamente, hai que traer a pleno, e maior información sobre eso, o redactor é o mismo, a mesma persona que fixo o anterior proxecto, e nos agora, a poderlo, dixo o secretario, unha norma legal, non? Que hai que votar a urgencia, sí, de que xa está metido, pero bueno, é necesario facerlo así. Vale, vamos a votar primeiro a urgencia deste punto e despois, pues nada máis, que isto é algo importante que a Xunta... Non entendo da urgencia. Porque esta ya tiene 2 mociones presentadas en el PP.
Pero non vai como moción, vai como punto número No, isto é un apoio á solicitud de declaración. Se puede entender como una propuesta, É unha para evitar, proposta. Sí. para evitar que, bueno, Sí, pero bueno, tampouco entendín ausencias. Pareceme que é ausente, evidentemente, pero non entendín... Porque Pero a non sei que proposta dixen que dos son requerimiento veciños. legal. Sí, nos metémola como corporación. como moción do claro. Partido Popular. Non, que nos metémoslo, no, porque a moción vai atrás, vai abaixo. Digamos, esta proposta é para dar un apoio. Un apoio. E por que hai que votar os eso de que... Porque hai que incluíros, dice o secretario. A ver, vai incluído na orde do día. Eh? Vai incluído na orde do día como un punto máis, non Xa como sei, moción. xa sei. Entón non Xa sei, entendo pero dice que legalmente que debe ser así para... Vamos a votar a ausencia, para votarnos o... Claro, que dice que ese punto que ten que ser desta forma, para Pero poder por qué? meter. porque se entiende como una propuesta dirigida aquí hasta la corporación Unha para que adopte proposta una de decisión. iniciativa. Unha proposta do grupo de goberno. Entonces, No, una propuesta de los vecinos que se va a votar aquí de alguna manera. Iniciativa popular, entendemos, Pero non de non ningún grupo. existen as iniciativas populares en No, todas. no es una iniciativa popular, no es una iniciativa popular, es una propuesta que hacen los vecinos y que nosotros votamos y bueno, vota el grupo de gobierno. Porque dice que legalmente ten que ser así, bueno, non hai. Esa propuesta era elaborou o Concello. No, o outro proxecto... Elaboraron os veciños, logo. Sí, Claro, entendemos todos que é unha iniciativa popular dos vecinos que ven ao Pero Concello. vos non fixetes A proposta dos vecinos. tamén. Sí, nós fixemos outro proxecto. E este é o mismo que fixo o mismo, pero agora Pero parece ser que teñen maior, o sea, é máis completo que do que o propio arquitecto fixo antes. Entonces, como trae máis información e todo, pues trasládase igual e que sea este o que prevalezca sobre o outro. É o que se están a falar. que hai un de traballo. Claro, dixen, hombre, pues agora é a mesma persona, pero que ve a alguén lle portou ou foi capaz bibliográficamente a ter algo máis, e dixemos, nós, pues encantados, canto mellor razonado este, mellor para todos, non? Que é o que se quer. Por iso, yo traen aquí... Pero na Xunta de Galicia non había nada, non? Non, xente, como que non había nada? Non hai un proxecto. Hai un proxecto. Atrás. No, de atrás non. De tempo para atrás. Debían de interés cultural, non? Non. Non. Temos que mirar logo eso, para ver onde quedou. Por qué? Pero xa te trasladaran no... Porque iso hai moita documentación en riba Partido, deso, xa te trasladaran as solicitudes no seu Te momento. fai anos, Pero bueno, pero bien de interés cultural, non? te fai anos. Xa, non sei. Non teño conocimiento, non teño conocimiento de que trasladaron os veciños, foi cando nós mandamos ali o que dixeron o que eles creían que era a personalidade, e foi o mismo que o fixo. Eso ten que ver con documentación en patrimonio de moito antes Pero bueno, isto, e mandada por varias xente. pero bien, pues aquí lo que se trata ahora é este mismo proyecto, o sea, a maior abundamiento mandarle para que, Bueno, que sí, se sí, vean sí. nada máis. Canto mellor, canto máis información haxa, pues Se mellor isto para redunda no que hai, Claro, exactamente, precisamente o temos que traer para poder trasladarlo. Non o podemos levar ali en man, nin... hai que facer o mismo que se fixo antes. Ese é o problema, non non sabes? sei se fixo, pero ali quedou un caixón. Non Sabe sei. como funciona o Bueno, patrimonio? O patrimonio funciona tamén a orde de tarefa. Sí. Entón, No, ali está un caixón. non sei, agora o trámite vai ben, antes de que eu teña No, conocimiento. agora non vai nada, agora non se moveu nada. Non se moveu. Bueno, Agora non vai nada. Bueno, hasta Agora agora... salir un documento Vamos a ver, hombre. Bueno, hai un documento elaborado e hai uns plazos... O que está se expropión é Conteo, porque o Castro Lupario roista é unha parte, pero non é a máis grande ten. A máis grande roi non é. Era os outros que están, que están dormindo. Non lles interesa. Pero bueno, poden ser ao poñer ou non. Ou estar a favor, que ten que ver. Se os outros non están de acordo con o interés cultural, é un tema de outra parte do outro concello que pode non estar de acordo, como que non este de acordo, ou a favor, ou mellor está a favor. Nós estamos pedindo o noso cacho do Castro Lupario. No, o Castro Lupario en sí mismo. É dicir, nós podemos, o que temos é Vamos arreglar, o sea, O poñer... Castro Lupario ti só vai saber de sobra que é de 3 ayuntamientos, Pero verdad? sí. E Pues se, toda a vida. e se un veciño, o sea, un grupo de veciños pide a catalogación de bien de interés cultural, habrá que darle audiencia a todos. Coño, pero É que todos son opinen. encima da mesa, que menos que chamar ao colega do lado para saber se están dormindo tamén ou lle teñen interés ou non. Bueno, pero van ter información que lle van a comunicar, hombre. Eso comunican, yo todo tal como a nos entendemos que lle comunican os vecinos. ¿Cómo? Entendo que lle comunican os vecinos. No, os ayuntamientos tamén. Hombre, teño que comunicar, hai unha exposición pública, todo eso, con
Hombre, que cada un pode alegar ou non, ou estar de acordo ou non. Ou melloralo ou non. Que ten patrimonio no Caixón, eso é o que hai que saber. Sempre O qué? Que ten? Como que ten? Hai papeles disto, isto está catalogado. Non hai nada na Xunta de Home, Galicia. Sabe que non hai nada de nada. Ai, pues se lle enviou ahora. Que ten que ver? Eu digo de antes. Pero vamos a ver, a mí nin ningún vecillo dixo nada, nin que había, nin chamar. Vamos a ver, estou yo comentando que ten que ver. E se o había ou non había, pois eu sei o que hai agora, está claro. E é o que a mí me dixeron. Outra cousa? Non, non. Brión tampouco non ten nada. Non sei tampouco, eso sí que non o sei. É o nada. Pero que non o sei, vamos a ver. Aquí tramitan os veciños dunha aldea, que é Angueira de Castro. De Rois. Que é de Rois, e nos tramitámoslo aquí. Imagínese que eu digo aos outros e me di, non, eu non estou de acordo, é o que lle digo aos veciños. Non, os veciños están interesados, nós tamén estamos interesados e levámoslo adiante. Nada máis. É o interés que temos. O tema ten suficientemente política. para xuntar aos tres concellos, falar do tema e mirar en que situación está o expediente que nin se sabe. Pero que ten expediente, di usted o expediente porque o di usted. Vale. Pero xa lle digo, eu aquí non teño constancia. Vamos. Vamos como un pacto, ¿no? Vale. Bueno, pois eso. Primeiro é a urgencia. Nos a favor. Usted, Verónica? Sí, sí. Vale. Logo xa falo diso porque sigo sin velo, pero sí, non hai problema. Vale. Bueno, pois agora... Bueno, podemos intervir, non? Sí, sí, Antes de votar, fijo. Home, claro. Vale. Non sei se teño esa palabra ou non. Sí. Vale. Vamos a ver, en primeiro lugar, o tema esta da urxencia eu sigo sin velo, vale? Díxeme falar, despois contesto no que quere. Vamos a ver, unha cousa é que me parece moi ben que apoyemos a iniciativa dos veciños, vale? Me parece moi genial, pero se o Concello ten interés en declarar un ben como interese cultural, non me parece moi normal que se apropie o traballo dos veciños, senón que terá que ter capacidade en sí mesmo o Concello para poder iniciar o expediente e mandar unha solicitud en condicións. Non sei que foi o que ampliaron vostedes respecto da ampliación de documentación que fixeron os propios veciños, porque aí eso non se quedou moi claro, polo menos a mí non me quedou, porque dixo que se ampliaron polo mesmo que fixo, que agora está máis completo, pero non sei quen é esa persona que o fixo, se é un veciño, se é alguén contratado polos veciños, ou si que intervención tivo o Concello a respecto da redacción deste expediente. En todo caso, eu xa digo, estamos, como negar, está a favor de solicitar isto como ben de interés cultural. Xa dixen antes que isto xa se iniciara no seu momento no goberno do partido, cando se iniciara a excavación no seu momento, se terá traslado para iniciar o expediente, que eu intento que traiba a referencia do compañeiro do PSOE, que di que xa ten que haber un expediente por menos iniciado, en que estea caducado ou algo en patrimonio na Xunta, porque no seu momento xa se iniciara, vale? Despois, o que é unha pena é que este tipo de cuestións chegan a pleno ou tal, primeiro, a raíz do movimento veciñal, non do movimento do Concello, e a raíz de unha obra, vale? Porque isto, recordemos que se iniciou o movimento para paralizar que unha liña de alta tensión pasada por riba do Castro, cando xa deberá estar declarado como ben de interese cultural desde antes, para evitar xa todo este problema, porque se está intentando facer para evitar que a liña de alta tensión pase por riba. Entón, lógicamente vamos a apoialo, lamentamos que o goberno municipal non tuvera máis implicación no asunto, se limite a, pois, de alguna forma aproveitar o traballo para os veciños, menos mal que están aí os veciños para defender o patrimonio cultural do Concello, e nada, a anunciar que sí que vamos a votar a favor. Pero sigo sin entender moi ben cal é o procedimento legal que están seguindo para traer isto a pleno, pero bueno. O que dixen antes, Si, deixo que antes que non fai tanta medida como a mí. É un tema ou menos, é un tema jurídico, non claro. Lógicamente o tenemos aquí, o noso deber é eso. E non é porque se faga dunha forma do que xa lle expliquei antes, o que está explicado. Por eso se trae aquí e se lle traslada a Xunta este novo... Pero o Concello ten posibilidade de facer esta solicitud por si mesma. Pero vamos a ver, nós estamos, xa o fixemos nós da outra vez, todos, o sea, todos igual. Veciños, se queren facer isto desta forma, para que non haxa o sea, tema político polo BNA, pois nós estamos de acordo, o noso deber é aprobarle nada máis.
O sea, eu comprobo, me imagino que ustedes votarán a favor. Sí, xa dixo. Vale, pois está, non ya é mal, eu creo que Que é se fácil, non non? comportaches ti tamén, tiña que ir por buscarse, con que vive que está, non teño ningún patrimonio. A ver, home, Iglesias, o sea, Como non? o que, non? Que dices, non estás dicindo que aportaches tamén un documento de patrimonio. O primeiro de maio, sí, vamos desde aquí. Tamén teña que vir aquí polo mesmo razón, teña que vir aquí ao pleno. Pero si se avisaba ao pleno, señor Iglesias. Non me dou conta. Bueno, pero ten que estar máis atento. A ver, non me dou conta. Pero non houve tal urxencia ninguna, verdad? Eu Vamos a Pero que non era, no, pero vamos a ver. Pero que non entendo o procedimento legal. Digo, Sí, se me poden escoitar un pouco, eu quero falar desto que está dicindo o señor Iglesias. Eu tampouco acabo de entender a urxencia porque, francamente, eu creo que realmente isto que se trae aquí está moi ben, é unha máis documentación. Non deixa de ser para engordar un expediente que necesitamos, non é engordar un expediente, senón que necesitamos unha vontade real dos actores implicados, falemos xunta, falemos patrimonio, falemos minas, falemos enerxía, falemos red eléctrica, falemos Concello de Rois, para que o BIC, para o caso do Paio, sea unha realidade, e sea unha realidade en tempo. Porque, como ben di Begoña, isto ven toda a raíz dun problema, que é o paso dunha liña de alta tensión por riba do Castro do Paio. Que isto non pasaría se xa fora BIC. E no ano 2009, a Xunta anunciou a incoación de expedientes de declaración de BIC de 19 castros en Galicia, entre eles o Castro do Paio. E só lle deron a 11. O Castro do Paio olvidáronse dele, non sei en que caixón quedou, que eso terán que averiguar. E ora ven o problema. Pásanos unha liña de alta tensión por riba, por qué? Porque non estaba a zona protegida. Só manteñen as distancias cunha zona de especial interese arqueolóxico. É dicir, só teñen que manter as distancias, pero poden pasar ali. E aí é onde temos o problema. Que está ben engordar o expediente, sí, pero o que necesitamos é vontade por parte de todos. E en este sentido, quero lhe facer varias preguntas que van ir ao Parlamento de Galicia tamén. Son unha que, se comezou a Xunta xa a incoación do expediente, do Castro do Paio. O que estamos facendo aquí é nada, falar sin máis. O que necesitamos é vontade, é dicir, que a declaración, a solicitude, o expediente para declarar BIC o Castro do Paio empece xa a tramitarse para que chegue antes de que se empece a construir a liña de alta tensión. E tamén quero saber se hai unha firme, se a Dirección Xeral de Enerxía e Minas ten firmeza no que dixo de que non iba a dar orde de inicio das obras da LAB mentre non se resolvese a declaración de BIC do Castro do Paio. E por último, e con isto é a parte máis importante, con respecto aos permisos e requerimentos municipais que poden ser necesarios e que están recollidos no Real Decreto 1955/2000, de 1 de decembro, polo que se regulan as actividades de transporte, distribución, comercialización, suministro, procedimentos de autorización de instalacións de enerxía eléctrica, queremos saber varias cousas. Queremos saber cando e como foi informado o Concello deste proxecto, que é obligatorio. Se estes permisos e requerimentos municipais xa foron emitidos, e en que condicións. E de igual forma, señor secretario, queremos solicitar copia de dita documentación que se nos deberá entregar no plazo legal 5 días, creo que son. E para que así conste a solicitude, queremos que conste nota. Dígame. Algo máis? Non. Bueno, eu creo que en vez de estar apoyando explícitamente isto, parece que isto se está convertindo nun rifirraf cando non ten sentido. A ver, usted está disposto a apoyar isto ou non? Apoyo. Eu non sei. Non mezcle churros con meninas. Apoyo ou non apoyo? Escoíteme usted. A ver, non. Está Mire, estou falando eu. Eu escoitei educadamente. Xa lle dixe máis dunha vez. Eu tamén escoitei antes. Bueno, no, pero ahora no. Ahora no. Isto non é unha discusión. Estou falando. E se acaba este debate aquí. Non hai debate. Falo eu e iso está acabado xa. Vale? Estou dicindo que en vez de apoiar isto tranquilamente, todo ben, e facer a cruz, no, pues está tratando de liada. O normal, vindo usted. Vale? O cual, dito isto que se está, espero que voten a favor, pero bueno, de esta forma van a votar casi por obligación. Pero bueno, eu non teño obligación máis que os meus veciños e veciñas. Non teño obligación
como usted con alguén máis, non sei con quen ten, pero eu digolle que debemos estar cos veciños e veciñas, traemos isto e olvidémonos de xa de máis debate. Vámonos someter a votación e o noso grupo vota a favor. Eu quero unha réplica porque Non hai réplica hai ninguna. alusións directas. Hai alusións directas. Está me dicindo que estou liando. Non me hai veña, alusións non me veña. directas. Mire, Respete vamos o a ordenamento. votación. Vamos a votación. Respete o ordenamento. Xa respecto. No, non o respeto. Aquí Ya falo está. de democracia, O sea, non usted vota a favor ou non? non democracia. Vota a favor ou non? Vota a favor. Eu que quero dicir que eu non veño aquí a liala. É Vale. vostede o que está falando de ambigüedade. Non ten uso da palabra. Claro que Non o ten, o que non o o ten. que pasa é que non me quere dar, Pero porque non como respeto que o non me quere ordenamento. dar? Pero usted non Usted me ten caso alusións de- directas á miña persona. Pero que súa E ten que dar a persona, posibilidad de de educación, que eso non é alusión directa. Como? da Díxome que persona. estaba liando, que a miña intención era liala, que só usted se preocupaba dos problemas dos vecinos. Sí, que Eso é o que igual. dixo usted. Pero usted non está respondendo a ao todo o que final- le preguntei. Vamos a ver, ao final que Tiene aquí unha serie de que quere que preguntas o que non moleste, respondeu nada. pero quere que o moleste. Amonésteme. Vai, pues claro. Amonésteme, si No, que é que me vai facer? Expulsamos do pleno. Expúlseme. Home, digo eu, porque a esta É o que lle falta. Ten A que- vostede é o que lle falta. No, no, o sea, é que usted é Para un mal chegar ao máximo nivel de Usted é un mal despotismo. educado, hombre. Eu É sou un mal mal educado, educado. sí señor. Usted non me É un responde. mal O que eu educado. lle pregunto, o Usted non quere entender o que eu lle respondo, nada máis. É dicir, Esa é a pero se non dificultad respondeu súa. as preguntas. Esa é a súa Claramente dificultad. estas preguntas No, non no, as usted no respondeu. Bueno, Non vamos votamos a- a favor. a favor, bueno, pues está. Bien, a favor. Bueno, pasamos entonces as mocións. Moción presentada polo grupo do PP de Rois contra a violencia de xénero. Creo que non... Si se quere ler ou non, pero normalmente non sei se van ler os outros. Ya sabemos, pero estaría era unha defensa e unha explicación. No, pero quero dicir eu que si hai que... Ya sabemos. Non, home, non estamos falando de ler ou non ler. Eu non o dudo, non o dudo. Vale. Bueno, eu penso que o que en definitiva a moción, pois, además pedimos o apoio de todos os grupos, que creo que é un sentir de toda a sociedade, menos de alguna mala persona, e a maioría sabemos que é a violencia de xénero, e lógicamente o que queremos é pedir, instar, despois de o que decimos todos, ¿no?, que hai decretos sobre isto por lo que se regula a formación e igualdade e prevención a loita contra a violencia de xénero, bueno, do personal da administración, contra a violencia de xénero tamén en relación ao personal empregado público, ao diseño de accións formativas pasa de xeito imprescindible por coñecer o lumio da legislación específica en materia de violencia de xénero, pero non pode limitarse a iso solamente. A formación debe orientarse tamén a ofrecer unha atención axeitada a recoñecer sinais para a detección de casos, digamos, todas as informacións que eu xa digo que aquí dende que non só dirixiga ao personal dos centros de información a muller e dos servicios sociais. E, por tanto, instamos ao Goberno do Estado desenvolver as medidas de actuación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, concretamente as que se recollen no seu eixo 5, que fai referencia ao impulso da formación dos distintos axentes para garantir a mellor resposta asistencial, xa que para ofrecer ás vítimas de violencia de xénero a maior asistencia posible é necesario que se amplíe a formación especializada de todos ou todas estes profesionais que interveñen na prevención, protección e axudas psicosocial ás vítimas. Despois de instar ao Goberno galego a reforzar o apoio, colaboración e coordinación coas entidades locais, como ROIS, en materia de formación do personal da administración local, concretamente na sensibilización, prevención e atención integral en materia de violencia de xénero. O sea, que non é tampouco non é motivo da risa. No, Marisa iba a hacer No, digo, non é motivo da risa, pero bueno, usted fago. Era por da mala persona. Era para da mala persoa, non sabía Bueno, que De alguna mala Unha persona. mala persona, pero bueno, non ten por que risa tampouco, é unha forma de explicar que sabemos que ese tipo de malas personas, por desgracia, podemos calificarla como se xa dicimos unha mala persona. Eu creo que xa os calificativos
os adjetivos calificativos todo o mundo o pode dar por suposto, pero non sei que decir. Así. Vale, todos sabemos eso. Non é. Ten ido apoio para esta moción, me parece importante, sobre todo que vai haber estas fechas próximas e queremos que isto é algo que está na sociedade tamén e que se apoie. A ver, lógicamente coincidimos en que efectivamente é un tema importante, non é un tema de risa, pero ustedes aquí nesta moción realmente tratando como algo que non parece moi relevante, porque por un lado chica unha introducción moi bonita, pero logo limítanse a solicitar dúas cousas tan concretas, vale? Que tampouco considero que sea importante. Para empezar, o da Xunta é como que, en plan, reforzar, non? Como se o da Xunta toda agora estea tan ben, que o único que ten que facer é, bueno, con un chisquiño xa que fagan máis, xa chegan á perfección absoluta. Eso é o mellor. E que se limite, además, a pedir a formación do personal da administración local. Saben que recoñezan que aquí o personal funcionario pues, ten un déficit de formación nese asunto e non considero que efectivamente é algo que pode servir de axuda e que sempre é necesario. A todos a formación nos ven ben en todas as áreas, eso non o vou a negar, pero é algo bastante concreto e non creo que sexa a solución para o problema da violencia de xénero. E despois, en canto a pedir ao goberno do Estado, estive botando balóns fora, está moi ben, sin responsabilizarse da falta, que tamén volven a centrarse no tema da formación ao especializada. Vale, moi ben, pero o punto fundamental que ten que cumprir o goberno do Estado en canto ao pacto de xénero é os fondos que ten que transferir á Xunta de Galiza, e o problema principal é destinar fondos, medios económicos, recursos económicos á loita contra a violencia de xénero. Entón, para min esta moción, e da comparto o fondo da mesma, non entra para nada no que é fundamental para solucionar o problema. Vale? Entón, a priori, a favor non vamos a votar. Non. Vale. Procede a palabra a Patricia. Bueno, nós neste punto evidentemente consideramos que a formación para o persoal do Concello e para os concelleiros e concelleiros é moi importante, tan importante que o trouxemos fai 11 meses a pleno e votaron en contra, porque xa todos estaban formados, non sei se o lembran. Parece que non, porque traen a proposta. Casualidade que nós non instamos a ningún goberno, a outras entidades, nin ao goberno do Estado, nin á Xunta de Galicia, porque iso que solicitan xa está deseñado. No Pacto de Estado contra a violencia de xénero, o Estado transfire á Comunidade Autónoma de Galicia máis de 8,5 millóns de euros. Non vou entrar a valorar en como distribuye esa cantidade, porque non estou de acordo e tampouco é moi longo. A parte diso, o Ministerio de Igualdade hai unha concesión directa que se dá a todos os concellos de 689 euros máis despois 18 céntimos por habitante, que se contamos con que temos 4.500, quedaríamos un total de 1.500, que actualmente non está solicitando. En canto á formación, se teñen bolígrafo e papel, tomen nota. escuelavirtualigualdad.es, pertencente ao Ministerio de Igualdade. Hai cursos de nivel básico e cursos de nivel avanzado. Para os cursos de nivel avanzado hai que pasar un tipo test para evaluar o nivel que tenéis. Pódese facer un curso ao ano gratuitamente e aparte certifican. Violenciadegénero.org, creada por varias asociacións de mulleres de Andalucía, subvencionada pola Junta de Andalucía. Hai un montón de recursos para facilitar o coñecemento, a labor de prevención e sensibilización á materia. FADEMUR creou un documento moi interesante que recomendo ler, Mulleres vítimas de violencia de xénero no mundo rural. Federación de Mujeres Progresistas tamén ten un montón de recursos interesados para formarse. Este mércoles 4 de novembro, de 13 a 14 horas, hai unha reunión informativa de En Negro contra as violencias. Hai que inscribirse antes de mañá ás 12. Invítoles a que o fagan. Ou sea, ás 12:30, a través do Centro de Estudos de Xénero e Feminismo da Universidade de A Coruña, había un acto que se pode participar online, que era
masculino de xenérico, violencia, toxicidade e disidencia, impartido por Jorge García Marín, que é un profesor da USC, creador do libro Masculinidades disidentes, entre outros, e que trata a violencia ao sector masculino, bueno, aos homens, por rachar co patriarcado. O 6 de novembro, que están a tempo de anotarse, ás 11:30 hai outro acto, violencia, discurso de odio e micromachismos na rede, o cal eu invitaríades a que utilizaran os recursos que xa temos. En decembro, a finales, sale unha subvención da Xunta de Galicia que nos solicitaron, e alégame que aquela a subvención que lles recordei os plenos a principios de ano que a solicitara. Entón, nos vamos a votar a favor, pero decir, realmente xa está feito, só que se a intención desta moción é que realmente o personal faga formación, nos estamos de acordo. Pues eso es lo que se trata, de estar de acuerdo. Está en que me digan esté de acuerdo, pero bueno, de estar de acuerdo. Después todo esto es... Non estou de acordo co contido e no bueno, bien, hombre, entendido. Pois eu me absteño, non voto en contra. Pero aparte, como digo, que saber ler tamén entendemos o que digo, que se quere decir, non? Non subliminalmente, sino realmente. Que sea mellor forma. E a forma, non? A forma real. De todas formas, usted, señor Iglesias, vexo que tamén actúa de portavoz aquí, cada un falamos aquí, da gusto. Debe ser que usted está, como está na porta, crees que está vigilando a porta solamente. Eu escapo. Non, home, non. Tranquilo, non hai problema, home, pero vexo que hai moito a ver. Vale, pois ben, a nivel desto, eu creo que asuntos sociais, lógicamente, aquí de Rois ten un funcionamiento exemplar e calquer cousa que vexa que se pode solicitar ou montarse cursos ou que sea, así o están facendo para dar o mellor trato posible a todas as persoas interesadas nos seus servicios. E, bueno, nada máis. Entonces, a votación discurre, o sea, a favor do grupo, se usted, a abstención do BNG. Moi ben. Sempre votas flores. Sempre votas flores. E que famos? Sí, Vamos a ver. Usted está aí tan situado, sí, Moi Xa ben. lle dixo, está aí de vista. La padre me cae que así. Sí, hombre, sí, non hai problema. Vamos a ver, esta outra é unha moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Goberno a aprobar de maneira urxente unha lei que garanta o dereito constitucional á propiedade privada e combate eficazmente a ocupación ilegal de vivendas. Eu creo que sobran motivos para pensar, para que estamos vendo, para traer esta moción aquí, de casos todos os días, bueno, en prensa, en televisión, en todos os medios informativos, aparecen que se están ocupando un montón de vivendas. Solamente saber que os datos, desde os últimos datos publicados, aumentou un 58% nos últimos 5 anos. Pasando 7.700 casos, pouco máis, no 2013 a 12.000 no 2018 solamente. Fíjense ustedes o aumento que hubo. Os cálculos estiman que hai un mínimo de 87.000 vivendas ocupadas. Ilegalmente, claro. E aparte as que non se denunciaron, que son maiores. Xente mellor que denunciaron porque por algún motivo sería. Isto é un dato que a sociedade, en torno incluso que nos movemos calquera que cando estas noticias, a verdad que hai que defender a propiedade privada, defender os intereses e dereitos dos veciños e das veciñas, sea quen sea que teña unha vivenda, aberta, cerrada, o que sea, non hai que ocupar nadie, pode tocar esa propiedade privada, está vivos nun estado de dereito, e por iso que queremos é que xa unha lei que garanta directamente que non estemos en más de mafias organizadas en moitísimos casos que son as que realmente levan un lucro. Pois habrá persoas que, lógicamente, con unha necesidade asfixiante, e para iso tamén hai mecanismos do Estado para que a esas persoas estén nunha vivenda. Eu creo que isto é moi importante, e o que pedimos é iso, que se faga isto, e o proposto de acordo, porque
podemos aquí decir, pero creo que o que podemos decir entre todos é o que estamos a ver realmente, unha sangría, moita xente o pasa mal por ese motivo, con vivendas propias deles, que viven unha vivenda na primeira vivenda, ten problemas, eso, a verdad que eso non é firmeza, digamos, nun estado jurídico, o sea, un estado democrático, eso é algo moi malo que eso ocurra, reverte en plan negativo na propia sociedade. Por iso pedimos unha proposta de acordo, manifesta o firme compromiso do Concello de Rois coa defensa do dereito á propiedade privada e a loita contra a ocupación ilegal de vivendas. Un compromiso que é compatible co apoio á protección a aqueles veciños e veciñas, veciños e familias que se atopan en situación de urxencia social, vulnerabilidade ou exclusión social por motivo de vivenda. Instar ao Goberno de España a aprobar de maneira urxente unha lei que garanta o dereito constitucional á propiedade privada e combate eficazmente a ocupación ilegal de vivendas. E o terceiro, apoiar as modificacións legais e as medidas incluídas na protección de lei orgánica contra a ocupación ilegal e para a convivencia veciñal e a protección da seguridade das persoas e cousas nas comunidades de propietarios, presentada polo Grupo Parlamentario Popular no Congreso dos Diputados. E dalle traslado deste acordo ao Ministerio de Xusticia e ao Presidente, a Presidenta e portavoces dos grupos políticos con representación no Congreso dos Diputados. En fin. Usted a veces é moi giadiño demais, do que diz arriba do partido, non? Porque que usted fale de que é unha realidade evidente o tema da ocupación de vivenda, quixera saber cantos casos de ocupacións de vivendas nos enfrentamos aquí no Concello de Rois para decir que é unha realidade evidente que se está a sufrir moitísimo. É dicir, están facendo caso de un bulo creado, vale? Un bulo? Bulo, sí, bulo, vale? Os casos que hai que fixarse, efectivamente, sí, hai moitos casos de desahucios, por impago, vale? Pero por ocupación de vivenda ilegal, porque eso tamén se considera ocupación de vivenda legal, claro, se eu me quedo na miña vivenda despois de que non pago a renda durante X meses, poden desafiuzar, pero non quere decir que se xa unha ocupación no sentido de que haxa mafias que ocupen vivendas e tal. Ou en todo caso, non digo que non haxa un pouco de incidencia de casos, pois o mellor no Levante ou outras partes do Estado español, pero desde logo na Galiza non, vale? Entón, partindo xa de iso, vale? O que non estamos de acordo é que non existan remedios xurídicos actualmente para solucionar este tipo de situación, vale? Se a ocupación é inmediata e é unha vivenda ocupada, é dicir, unha vivenda na que hai xa residentes, a policía pode desaloxar a esas persoas, vale? O problema que xurde é cando ocupa unha vivenda deshabitada, esas persoas non se dan conta de que foi ocupada a vivenda hace moito tempo despois, entón aí logo, pues, efectivamente, hai que demostrar a propiedade antes de poder votar a esas persoas. Vale? E hai un proceso judicial que pode tardar un tempo. Ahora, eso de decir de que eu me vou a compra un momento, volvo, está a miña vivenda ocupada e que eu non nos podo, que non hai ningún remedio xurídico, que eu me quedo na rúa, eso é unha mentira. Vale? E iso é un bulo que está creando a dereita, ultradereita, e o alcalde do Partido Popular le está facendo a ola. E están facendo ustedes o xogo e non creo que queden moi ben parados. Despois, que nos pidan a nós, aquí, que o Concello de Rois apoie unha proposición de lei do Partido Popular, me parece un pouco tal. Además, corrixan, por exemplo, o das modificacións ilegais, que usted leu ben polo menos, pero que aparece como modificacións ilegais na propia proposta. Vale? Entón, que o consistorio, o pleno consistorial, apoie unha determinada proposta ou unha cuestión, un tema, vale, pero que nos pida a nós que apoyemos a proposición de lei orgánica contra a ocupación ilegal do PP, que non sabemos ni cal é o contido desa mesma proposta, pois me parece un pouco surrealista, francamente. Entón, francamente, pois, unha, non comparto que exista ese problema. Dous, no caso de que se dá realmente unha ocupación ilegal, creo que xa hai remedios xurídicos para poder desaloxalo. 3, do que se teria que preocupar é da xente que se queda na rúa porque non pode pagar o alugueiro ou a hipoteca porque non ten traballo, diso é do que se teña tal, e para evitar que os voten, non para axudar a que os voten na rúa. Eso é do que se teria que preocupar o goberno do PP neste Concello e non de casos inexistentes de ocupacións de vivendas, francamente. Entón vamos a votar en contra, como comprenderá. Dice na última, nas últimas palabras, que aparte de votar en contra
como usted comprenderá, pon de casos inexistentes, non é público notorio que en España este é un problema. Si tamén É un problema ou non? tamén din que se nega que existe o coronavirus, non creo que lle fago caso, non? Non, Vale, pero entón. vamos a ver, non, ni tampouco nego esta evidencia, é real. Eu conozco personas que están nesta situación, teñen vida ocupada, las conozco, vale, e sei o calvario que están a sufrir, vale, iso é real, e non estamos falando de grandes persoas económicas, non, personas normales como usted como a mí, vale, entón aí ven un problema, entón estas cousas sí que... E hai unha mafia que lle ocupou esa vivenda a esa xente, non? Ou é algún inquilino que non quere marchar, que hai un conflito? Non vexo medio de comunicación. Eu vexo, pero non creo todo o que me contan, non son como vostedes. No, bueno, eu digo que sí, vamos. Os datos que este deu, o que fala, os datos que este deu son mentira, por exemplo. Son mentira. Di usted, home, xa está. A mí me parece moi ben. Eu que lle digo, no, vamos a ver. Despois unha defensa que queda moi ben que aquí había quen decía que nos iban a botar a xente a calle, siga vendo igual, unha vez que están dentro de venda se chega a forma de votar públicamente, estamos votando igual con outro goberno que con este, igual. Vale, o seu apoio igual, o mismo. O que lle toca votar. No, o seu grupo sí, o seu grupo apoia, igual. Me parece, despois os bulos e non sei que, eso di usted. Na realidade é isto, que ocurre, que está ocurrindo. Se usted dice, xa lle poño aquí tamén, aquí, por exemplo, nos no concello, a unha persona ten unha dificultad, están as asuntos sociales, podemos lle axudar, lógicamente, como a nos, é os concellos, co cual non me pode decir a min que non, porque eu quero, cumpro que la vivenda, ou a outra, que son, vai contra a propiedade privada, que é un estado de dereito, esa vivenda dunha persona que a comprou, a debe ou non a debe, señor. E ainda ten que pagar a luz e máis pagar de agua. Amigo, para eso está o Estado en todo caso. Para eso está o Estado. Entonces, co cual, a mí non me pode recriminar eso porque, vamos, eso é unha cousa que non ten moita coherencia. Pero bueno... Cantos casos hai de ocupación no Concello de Rois? De ocupacións ilegais? Que eu sepa ningún. Entón é unha realidade evidente que está en todas partes. Pero vamos a ver, aquí temos pueblos cercanos. E como me di a min, cando saio algo de ámbito xeral, non lle afecta ao Concello. Pois isto non lle afecta ao Concello. Usted ben dicir o que dicía antes do coronavirus, porque aquí ao mellor non era ningún caso, non existe. No, é que a ver, usted non nos dixo antes. Igual que isto, pois é o mismo o coronavirus, porque non era ningún caso existe. E isto pasa igual. Está facendo caso de un bulo mediático. Bueno, bulo mediático? Sí. Bueno. Non digo que non haxa casos, vale, digo que non existe esa grave pandemia e esa necesidade de urgencia de ocupación, lógicamente. Pero non todos son iguais. Non se pode facer o mismo raseiro de decir que unha vivenda ocupada, vale? Porque non é o mismo que estea habitada que non, que estea abandonada que non, que o propietario sexa un propietario particular a unha grande compañía. Entón, decir que todo iso son casos de ocupación, facer unha cifra falseada e decir o grave problema que existe no Estado, vale? Pois eso é mentira. E moito menos na Galiza. Na Galiza non existe ese problema. Xa non no Concello de Rois, na Galiza. Porque que xa dous, 3 casos de ocupacións, que mo creo tranquilamente, non quere decir que exista un grave caso que necesite unha lei orgánica de urgencia para darle solución. Temos que proteger e xa existen medios, jurídicos para poder votar a esa xente. Pero vamos a ver, un ano ou 3 anos despois. Pero usted que me conta? 2 ou 3 anos despois, non. Como que non? Se a vivenda está ocupada, está habitada, non son 2 ou 3 anos despois, señorina. Como? Non. Eso de irme, que son 15 días. É un allanamento de morada. Como? Claro, vamos a ver. Pero jurídicamente canto sale, pero se é unha lei... A policía, directamente, mira, acaban de entrar a roubar na miña casa, tal, os botan. Pero vamos a ver... Claro, é allanamento de morada, non perito. O teñen que meter, a policía pode, ou de cosa que queira, pero pode meterlo no caldeiro. Pero vamos a ver, logo porque non ocurre... Porque o que hai que analizar é en que circunstancias estaba a vivenda, se estaba deshabitada ou non. Se usted ven dicindo que hai que analizar a persona que está perjudicada. Vamos, ainda por encima. É que a vivenda está abandonada e vou non ocupar. Todos contentos. Foron de vacacións. Pero vamos a ver, non ten coherencia. Eso sería igualmente allanamento de morada. Non ten coherencia ningún outro está dicindo para mí. Perdóneme, pero... Ustedes, o que non hai vontade, non é necesaria unha reforma legal para iso. Bueno, eso pretendemos facer. A ver, dígame usted, señor portavoz. Xa que me dá a palabra. Bueno, eu estuvo no despachar rapidinho. Primeiro, quero dicir algo aparte que é
que me parece altamente informal que o presidente da mesa, o alcalde, se dedique a defender as mocións que presenta o voceiro do Partido Popular. Terá que ser o voceiro que nas defenda, que preso as presenza, porque se non vai ter que defender a de todos, tamén as nosas. Iso por un lado. Unha vez máis, se ve que é tonto de remate. Quero que conste en acto o insulto do señor Sí, dos Santos. Usted dáselle moi ben insultarme, señor dos Santos. Sobre todo en público, que non me pidan disculpas polo que fixo. Sí, hombre, logo. É o mínimo que tiña que facer. Se tuviera algo de decencia, dimitiría polo que fixo ese día. Sí, señor. Pero ese que usted a decencia non a ten. Con respecto a isto, creo que é un tema de política nacional, que non compete aos concellos, todos podemos ter a nosa opinión ao respecto, evidentemente. Pero falan na moción vostedes do dereito á propiedade privada e do dereito a unha vivenda digna, artículos 33 e 47 da Constitución Española, están perfectamente, a non sei que hora queiran modificar a Constitución Española, que nunca quixeron, parece que está perfectamente recollida e protegida aí a propiedade privada e a vivenda digna. Pero que no 2018 aprobouse a Lei 5/2048 de axuizamento civil en relación á ocupación ilegal de vivendas. Ustedes isto recoñecen na moción, din que foi un paso adiante, pero ahora din que tamén foi insuficiente. E quere que apoiemos unha proposta do Partido Popular no Congreso sobre a ocupación de viviendas. E a mí gustaríame saber cantos daqui presentes leron íntegramente, non os conceptos escasos que usan ustedes aquí, leron íntegramente a proposta do Partido Popular. Porque eu creo que ninguén a leu. E ustedes pretenden que apoiemos algo que non trae ningún documento a poder verlo. É dicir, non sabemos o que están ustedes propoñendo. A ocupación ilegal, pero que iso é moi ambiguo. Que están exactamente ustedes propoñendo? Porque non lo sabemos. Que reglamentación legal, que propoñen, non sabemos, non lo sabemos. Por que? Porque é política nacional, non é política de competencia municipal, que xa bastantes preocupacións temos aquí. Como dixo o señor Ares no pleno pasado, todos temos as nosas opinións, pero hai cousas que son da nosa competencia e cousas que non. O Partido Socialista sempre defendeu a propiedade privada, o dereito á vivenda digna, pero miren, con respecto ao que dixo dos desahucios. En España hai un 27,4% de pobreza infantil. En 2018, cando se leu do goberno, un 27% da población española estaba en risco de pobreza extrema ou exclusión social. Eu non lle vi ni unha sola proposta ao Partido Popular para solucionar isto. Ni unha sola moción aquí. Andan facendo demagogia de cousas que, francamente, eu creo que sirve só para crear crispación, odio e malentendidos entre a población. Eu, o que lles pediría é que trouxeren esta moción, volveran a traer esta moción, pero ca proposta. Para que podamos ler a proposta, a ver que proposta. E se non nos fan, evidentemente que nós non podemos valorar algo que desconocemos. Tanto o sentido do noso voto é claro. Abstención hasta que nos poñen a proposta. E antes podamos analizar, estudiar e valorar. Moi ben. Dito iso, estás a favor, usted en contra, non? E o grupo socialista abstención. Bueno, vamos a pasar... E conste nada que teña a dimisión do señor dos Santos. De que? Do señor dos Santos. É que conste os seus insultos reiterados, reiterativos. Vamos a pasar entonces a moción presentada polo Grupo Socialista para a adhesión ao convenio entre a FEGAM e a Xunta de Galicia para a transferencia das competencias dos centros de saúde de Rois. Sí. Bueno, teñen aquí un convenio, deberon ler, se fixeron. É un convenio, creo que bastante interesante, que atopámoslo, bueno, pode moito buscar. Ao longo da legislatura pasada, recordo varias veces que falamos da necesidade de
de pasar, bueno, estes gastos correntes, luz, auga, tal, tanto dos colexios como do centro de saúde, a que é a administración pública competente sobre a materia, que ten as competencias, neste caso, a Xunta de Galicia. Isto suporía para o Concello un maior aforro, que podría invertirse en outras necesidades e máximo nos tempos que nos estamos movendo con tantas dificultades e tantas necesidades que ten o Concello por culpa do COVID. Con respecto aos colexios non atopamos nada, con respecto ao centro de saúde atopamos este convenio entre a FEGAN e a Xunta de Galicia para a transferencia das competencias do centro de saúde, que eu vou resumir así por riba, que consideramos nosas as características máis importantes, e que é un convenio que ainda sigue vixente, que consideramos que debería ser digno de estudiar. A súa adhesión ao convenio é voluntaria, aunque debe formalizarse en escritura pública, e esa escritura ten que ir os gastos que correrán a cargo do Concello. Suporía que o Sergas faríase cargo destes gastos correntes, que agora mesmo sustenta o Concello, o cal suporía un aforro maior para o Concello que podríamos invertir noutras cousas. Dicir que é un acordo reversible, é dicir, a concesión da propiedade que se lle faría ao Sergas, se nun momento dado ese inmoble deixa de dar un servicio sanitario, o Concello recuperaría inmediatamente a propiedade. Quería ser máis algo que me parece moi interesante, que é unha comisión de seguimento entre o Concello e a Xunta de Galicia, co fin de interpretar e asegurar o cumprimento do convenio, propoñer resolucións a posibles controversias e acordar actividades de colaboración entre o Concello e Xunta. A parte máis negativa, ou hándicap que lle vemos nós, é que só ten unha vixencia, o acordo en principio só ten unha vixencia de 8 anos. Para nós isto é unha pega, pero bueno, consideramos que cando menos 8 anos nos que podamos aforrar estes gastos, pois é unha proposta interesante, din al estudio. En eses 8 anos pois, poden cambiar as condicións, poden aparecer outras posibilidades ou incluso suprimirse esta cláusula. Con isto, ao Concello só lle pedimos 3 cousas moi sinceras. Unha, que estudien o convenio detidamente, o valoren, e en función desa valoración que fagan, estudien as xestións que sería necesario realizar para cumprir os requisitos para a firma do convenio, e se todo é positivo, pois que firmen o convenio e se acepte esta concesión dos centros de saúde, tanto de Roi como de Obrique, aos Sergas durante o período de 8 anos. Vamos a ver. Nos desto xa falamos varias veces, de que é ideal, igual que os colexios, que isto ocurra. Pero a nivel en concreto dos centros de saúde, nos temos dous, xa no 2017 chegouse un acordo na subcomisión, porque isto xa se leva negociando tempo, na subcomisión permanente do régimen económico e financiero, órgano integrado dentro do seno da Comisión Galega de Cooperación Local, sobre a distribución do fondo adicional do Fondo de Cooperación Local, que incluía a previsión dos custos de mantenimento dos centros de saúde do grupo 1, que son edificios cuyo ámbito está dedicado íntegramente á saúde, como son os de Rois. Así, nos orzamentos da Xunta, no 2020, prevese a reserva de 2.300.000 euros do Fondo de Cooperación Local aos concellos de menos de 50.000 habitantes que teñen que asumir os gastos de funcionamento dos centros de saúde da súa titularidade. É dicir, que se vai a recibir unha compensación por estes gastos do Fondo de Cooperación Local, que, ao fin e ao cabo, é o mismo, se se reciben é o mismo que se realmente o fixéramos. O que queremos é, nós temos el personal de limpieza, que é o que realmente, e de suministro de energía, de calefacción e todo eso. Lógicamente, e a veces incluso facemos cargo de alguna obra que houve que facer, por exemplo, con motivo do COVID, lógicamente, como unha sala especial, por se alguén o tiña, e fixámoslo moi rapidamente e colaboramos íntegramente con o centro de saúde, como non pode ser de outra maneira. Pero o que pedimos é, claro, unha compensación económica, que esa compensación económica vai a chegar dentro da parte do fondo, son 2.300.000 euros, e lógicamente eses gastos van a entrar dentro dese tema. Por eso digo que a mí parece ben que se van a cargo de todo, pero bueno, nós, si son fondos de cooperación local, lógicamente o que queremos é que nos manden o diñeiro para facernos cargo deso.
Estou de acordo con usted, o tema da compensación dos Sí, documentos da Xunta. E o que pasa que, evidentemente, cando propuxamos isto antes de traerlo, de registrarlo, eu chamei a intervención, falei por ter a intervención. E preguntei se había algún tipo de compensación económica por os gastos recurrentes que tivemos. Pero é no 2020 nos presupostos, E díxome que non. porque é no 2020. Cando ven agora, é no 2020. Ela agora mesmo non ten nada, entón nós facemos unha proposta en base a algo que non consta, é dicir, hasta agora non se nos compensou polos gastos do que temos no centro de saúde. Entón, nós evidentemente facemos unha proposta que é moi interesante, que só estamos pedindo que se valore, que se estudie, se valore, e os que están dicindo que hai un fondo de compensación destes gastos. A mí, eu o que ten que falar con intervención, entendeu que era que falar con intervención, porque a nosa intervención díxonos que non había nada a día de hoxe que compensase eses gastos. Pero o que lle din eu, teño aquí porque he notado, é que é dentro dos presupostos. Falamos de que se incluíron antes, no 2017 se empezaron a incluir, así nos orzamentos da Xunta do 2020 prevesa reserva de 2.300.000 euros do Fondo de Cooperación Local, é dicir, está aí, entonces Eu que non sei se vamos a recibir, a veces nos colexios tamén nos axudan a nivel, por exemplo, accesorio, energético, que sea, tamén nos axudan, lógicamente, porque saben que un concello, pois... É discrecional, un pago discrecional. O que vou solicitar... Non sei, non o que pido que a nos que non lo den, non sei, os demais. O sea, non lo den está moi ben, pero a cuestión é que o goberno non houve lo mandar. compensacións económicas exclusivas para a educación e para iso. No bipartito, se a partir de aí se deixou de pagar nada. É que por eso nos preguntamos, porque Hombre, sabíamos que eu existía, estaba no pero deixou de bipartito existir. realmente, xa lle digo, non o que Pero directamente... claro, que ainda éramos rapaces, a mí ainda non sabía como funcionaba o bipartito, claro. Demostrou que funcionaba de buena manera. Isto foi... Digo eu que demostrou que Sí, funcionaba tiña de palabra buena en algún momento, sabe. Sí, sí, sí. Sí. Dígame, sí. Claro. No, usted no, un dato se proponentes da moción. Sí, sí, no, pero digo que pode que Non llevo decir nada. A usted tamén que vai llegar a clase de refilón, como sempre, Bueno, nos pero... pediremos, evidentemente, que nos faciliten desde a intervención si esta compensación Vamos a ver. chega ou non chega. Eu creo que estamos todos de acordo en que un edificio que se desempeñan funcións que son competencias da Xunta, ¿no? Como a sanidade, como a educación, no que eles pagan os salarios da xente que traballa aí, o que non ten sentido é que se lle imputen ao Concello que tiña que sufragar os gastos de mantemento, limpeza, luz, calefacción e demais, sin ningún tipo de compensación económica, cando xa antes se facía tal. Que esa compensación pagaría todos os orzamentos, vale. Eses 2 millóns, eu entendo que son 2 millóns a repartir entre todos os concellos de menos de 50.000 habitantes. Hai que saber canto nos toca, e se eso... 2.300.000, 2 millóns ao Concello de Rois. non conto. Vale. Ojalá, Claro, pero... hai que saber canto nos toca, hai que saber canto nos toca ao Concello de Rois, e se eso chega. Nós temos dous, xa digo, Claro, e se esa partida que nos van a asignar chega para algo, porque o millón ainda así non chega. Entón, esta opción que plantexa a Fegabi, que trae hoxe aquí o Partido Socialista, o que garantiza é que se fan cargo dos gastos. Entón, a mí me parece máis operativo, desde o punto de vista das contas e as finanzas do Concello, que a Xunta directamente sexa a que pague os gastos e, por tanto, o Concello non vai ter que facer cargo de nada, e que me den unha compensación que casi me atrevería a xurar que non vai a chegar. Entende? Que non vai a chegar, porque é unha compensación económica, pero logo sempre pode haber, pois, o que digo vostede, unha avería, algún tipo de cousa imprevista que non vai a estar contemplada na compensación económica. Vamos a facer unha media de gasto do que pode ser a luz, a calefacción ou a limpeza, pero que eso non ten que chegar necesariamente. Entón, tendo unha opción que explora a posibilidade de que sexa completamente gratuito, é dicir, que ese custo se quite do que sería os gastos que ten o Concello, pois a mí parece interesante que decidir. Ahora, se usted di que non, que a compensación lle vai chegar... No, estamos falando. A compensación en 2020, que ata agora non houve, e que non sabemos se vai volver a repetir o aquí xa falamos, estamos falando e que non sabemos se vai volver a repetir. Vamos a ver, estamos falando, estou lle dicindo, que os gastos poden seguir este fondo de compensación. Outra cousa que, lógicamente, xa fai tempo que se dice de que se fagan cargo desto. Eu digo que, mentras tanto, non chega que
nos manden o diñeiro ao fondo de compensación. Tanto canto non se firma Pero o Concello que vai a algún comprometer día... en negociar Claro, a posibilidade de ese convenio pero xa e se demais. está Entón van votar desde, por la moción. xa se está de antes, xa falamos aquí en pleno. Eso que está Vale. por tal. Sí, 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 sí. Mira que Máis que Madrid. Isto xa é do siglo pasado, Bueno, siglo Isto é pasado... o que estamos debatindo aquí. Sí. Xa do ano... O que non Oh, entendo mira. é se había unha compensación Bueno, a ver. durante todos estes anos deixou de haber. Pero vamos a ver. Si a Eu Iglesia a dixo que compensación- durante o meu partido eso se compensaba, por eso nos preguntamos en intervención se compensaba ou non, dixo que non había compensación a día de hoxe. Eu non entendo A ver. como é que se deixou Non, de pues por eso compensar. E temos aquí unha posibilidad que, como explica Begoña, de que se pagan directamente cargo. Eu creo que é digno cando menos estudiado. Pero es que eu xa lle digo, non é un estudio solamente do tema así noutra época o daban unha... Os fondos veñen, digamos, repartidos, por exemplo, os gasóleos, axudas energéticas, outra cosa, ou se dá unha subvención para poñer unha forra energético, como temos aquí unha caldeira de peles que dá suministro tanto ao centro médico como ao concello. Bueno, pues esas cousas con axuda moi importante do 80%. Bueno, pues esas cousas tamén hai que valorarlas. Claro, si queren. Outra cosa é establecer un No, pero que sistema... as deron, pero todo dicimos que hai que negociar, que hai que negociar eso, lógicamente, que se negocia. Dar outra cousa, como fai a Xunta. A Xunta recibe, ven o carto de Madrid, mete un peto e depois vai a repartir. Bueno, de eso podemos falar aquí, facer un libro con DCT, usted non se preocupe. Bueno. Como reparte, xa sabemos, non é o reparto da Diputación. Eso sabemos. Yo, ¡ay, mi madre mía! ¡Vamos arriba! E sabes que vas a ter aí a Diputación? X. Non, vas a saber Vamos arriba. Aí vas a saber. Da Diputación, más ou menos, canto sabes que tarda a Xunta? Podemos dicir? Pero sí. Canto. O que o da compensación que nos damos. Eu No, teño plasmado en presupuesto. ¿Cómo que no? Ti non me entendes nada de nada. Hombre. Cando non se No, estamos con esta moción. A ver, ¿Cómo que no? Claro que sí. Se non me queres entender, non me entiendes. Se non me entendes, pregúntame por que me entendes. Eu explico a miña posición. Siguiente otra, pues marcha. No, non te Estamos preocupes. Eu estou dicindo que a Xunta non ten Venga, ningún gasto. vamos a ver, isto é o que comentamos. A nós o tema dos fondos válidos, tanto en canto non se entregue, por lo tanto a moción pues, non vamos a aproveitar. Vale. Veña, ustedes que votan a favor? Vamos a ver que creo que vamos a votar. No, pode ser como que las teñes. Mire, ustedes que la Begoña aquí. No, pero paso. Eu cando menos consello comemos, señor alcalde. Vale, veña, vamos a ver. Vamos a pasar entonces a moción do... Que votamos? Eles en contra. Díxeles en contra, o resto a favor. Sí. Non, Entón, non foi así a quero. votación, non? ¿Cómo? Ustedes en contra, En contra, abstención, No, abstención y a favor. Excepción. ¿Qué abstención? Todos a favor. A favor. A favor, vale, vale. No pensé que dixera, te digo, non sei, está tomando nota de secretario. El día que votas a favor, en contra do escrito ou en contra das preferencias da carta paga? No, os cartos que veñen xa están vindo. Non se preocupe. Hasta dando viñeron. Bueno, non te equipan varias cousas, non só de eso. Vamos a ver, ahora vamos a ver. Unha moción tamén presentada polo PSDG a PSOE relativa ao convenio de colaboración relativo ao Centro de Información da Muller. Por fin. A proposta que traemos a pleno é para que o Concello de Rois asine un convenio de colaboración co Concello de Padrón para compartir o CIN. O CIN é un centro de información á muller que ten entre as súas funcións actividades de prevención, información e asesoramento e loita contra a violencia de xénero, tamén atención a víctimas a mulleres en situación de vulnerabilidade e tamén atende ao colectivo LGTBI, entre outras funcións. O CIN
ten atención universal. Isto quere decir que, ainda que vai a calquera persoa de calquera concello, van a atendela. Que pasa? Si, por exemplo, o Concello de Padrón detectara que realiza moitos servicios de atención a veciñas e veciños de Rois, pode retirar esa atención, porque hai unha fórmula que xa está establecida no decreto 130/2016 para que os gastos sexan compartidos, non que haxa unha compensación. Non pode ser que haxa unha entidade, un concello, unha entidade local que este utilizando ese centro de información e que non colabore nos gastos. O persoal do Centro de Información á Muller son xuristas e psicólogos que poden dar unha atención, e falábamos antes da formación necesaria nesta materia, pois esas persoas están especializadas para atender psicolóxicamente, máis para atender xurídicamente ás víctimas, máis a calquera, bueno, máis todo o que dixemos anteriormente, non? E entón, o convenio de colaboración implica tamén máis axudas da Xunta de Galicia para o centro, para o CIM de Padrón, porque cantos máis persoas teñan, é dicir, canto máis poboación, máis corresponde, e co cual, aumentando a poboación de Rois, corresponderíalle, por exemplo, un profesional máis. Por iso, nada, a solicitude é moi simple. Firmar un convenio de colaboración con o Concello de Padrón para compartir gastos, porque xa me consta que o CIM o estamos utilizando. Usted que está explicando o CIM, o que o CIM, como se non nos superan. Non, posible. No, que está dándolle aí, me parece ben, que será para xente que non o sabe. Solamente lle vou decir... Home, se non temos firmado o convenio de colaboración, ou non te damos importancia, pero eso é unha ou opinión. entón non sabemos o que é. No, vale. Usted pode explicarlo, Lenda. Pero vamos a ver, existe un convenio. Non existe un convenio. Desde o ano 2006 está firmado. Pois solicito que se me sí, envíe o convenio. está firmado. Levamos usando estos servicios desde a creación do CIM, lógicamente. Xa levamos mandando personas... E por que non aparecen as axudas da Xunta que o CIM, a parte de Padrón e de Rois? É de Douro. Porque non. É comarcal, sí. Pois non aparece, porque non aparece na repartición das axudas. É comarcal. O sea, ten abogado e psicóloga. E perteneceríalle un profesional máis. Bueno, pero estamos... E cando é comarcal, aparecen as axudas e non aparece. E de feito, ali pon CIM Padrón, non pon CIM comarcal. Vamos a ver, teño convenio comarcal Centro de Información á Muller CIM de Padrón. Por favor, Diego, podes constar en acta? É o que lle estou escrito. A solicitude do convenio... E xa estamos desde fai 2006. Desde moitísimos anos xa, e por tanto do bipartito. O señor Iglesias desde o ano 90 da creación do CIM xa se está usando os servicios deste tema. Cando interesa se di, o sea, se... Non sei se o modificaría o Partido Popular, eu desconozco, pasou moito tempo. Constar non consta, para a Xunta non está como comarcal. Vale, pero... Co cual temos un problema. Vale, pero nos estamos dicindo que así, Eso se choveu desde que se... Claro, pero xa viñas usando, isto vendo ano 90 e pico desde a creación do CIM, xa se levan, o sea, derivado personas, cando realmente é dunha gravedade. Por exemplo, se era unha gravedade moi importante que viran os servicios sociais que era necesario incluso fan acompañamiento desas persoas ou desa persona. Pero derívase sin ser comarcal. Pero vamos a ver, pero o convenio ese se firmou no ano 2006 co Concello de Rois, Dodro e Padrón, enténdese que é comarcal. Pois se non aparecen as axudas da Xunta de Galicia como comarcal, entón o Concello ten un problema, porque igual ese convenio xa era por uns determinados anos e venceu. E entón hai que firmar un novo convenio. Ese convenio descoñecía, eu sei que agora o CIM non é comarcal. Entón, se non é comarcal,
haberá que solventarlo para que sexa como Entonces, nosos que servicios estamos que utilizando necesitamos. o CIM, claro que sí, porque atención universal, non se poden negar, Xa sal sabemos. o que explicamos antes. Xa sabemos isto. Vale, pois se xa o saben, para que queren que les explique. É que xa sabemos, pero usted está dicindo unha cousa Pero que está nós dicindo temos outra que hai opinión. un convenio firmado do 2006 Sí, do sí. bipartito non se molestou en mirar se ese convenio sigue vicente al día Pero de vamos a hoxe. ver, que... Porque dígolle, e sigo lle recalcando, Eso é por unha mí non é afirmación comarcal. Bueno, eso é un brindis ao sol. Vale. A ver, dices, con Pois, esta moción? a ver, a empezar, o que gustaría é que aclararan a información. Como? Que me gustaría que me aclararan a información. Porque estáme dando unha información que eu non sei se é certa ou non é certa. Eu, a que me pasaron? Non Ah. a poño eu, lógicamente, as persoas, os técnicos, son os que mo pasaron. Entón, claro, Eu non o firmei, eu a priori lógicamente. estou a favor de que Non se o firme firmei un porque convenio, non pero se era, usted me di que xa hai non un era convenio en alcalde, vigor, pero desde que son alcalde, vamos, a mí, dame información, dame esta. Eu non estaba de alcalde nesa época, lógicamente. pero saberá se está en vigor e se está aplicando. Digo Me eu. imagino que había... En el que si usted lo hubiera- firmara... Normalmente se sacaba, vamos a ver, si sacaba un vigor de algo, comunican eso. Dice, oye, mire, isto está fora de... non está en plazo. Acabou, xa non entrou en vigor en tal época e A ver, prescribiu como tal todos época. os Nada máis. convenios, eu creo que se un está a punto de Se renovará, e nos servicios temos igual. Renóvase. Pero tenemos que preocupar de Non é mirar si está comarcal. caducado. Pero vamos a ver, hombre. Sí, sí, Pero todas, vamos a ver. no me están garantizando eso. No, déxalo falar. De verdad. Comarcal non é. Ustedes A ver, como- Poñeste como te poñas, non é comarcal a día de hoxe. Bueno, Na xunta non aparece como comarcal, e se non colledes e buscade o que tendes internet no móvil, non? Pois sí. consultar. Pero eu doulle dicindo que teño aquí esta información que Mas, pasada por pois, asuntos mira a sociales. vigencia do convenio. Bueno, pero se xa, ten aparte que disso, facer. pero nos estamos usando eso. Ao final aquí nadie está desatendido. Con cual, por moito que sea, nadie nos requireu o terminado, o sea, o finiquitado dese convenio. Nadie o remiteu, con cual existe, que queda en vigor, Si Hombre, puedo explicar a miña hombre, intervención, si estamos non hai é un nada feito que consumado que se está usando, señora. Claro que se está Hombre, é un usando. feito consumado. Vale, que non hai problema. É que non hai problema. Atención universal, que o expliquei antes. Bueno, a ver, vale, venga. Eu non voy a falar. Sí, pero bueno, xa lle dixen a palabra, pero retiran. Non, Non mira, eu, non eu. empezan a falar por un medio que se interrumpe. A ver, Tamén interrumpen igual. Somos respetuosos con a palabra do Vamos a ver. Deixa falar da recoña. A moción eu creo que é aceitada. O que pasa é que, por parte do grupo de goberno, tampouco están manifestando ningún compromiso a respecto do que se está plantexando aquí. Primeiro, ustedes ten que estar en vigor. Vale, pois digan, comprometanse aquí a decir, vamos a comprobar que isto efectivamente está en vigor ou non, e no caso de que non nos texa, como plantexa o Grupo Socialista, estamos a favor disto ou non estamos a favor disto. Porque tampouco se posicionan ao respecto. No, estamos en contra. Estás en Porque contra non hai un de- problema. Non hai. Estades buscando vos, pero No. non hai un problema. A Se ver, era un problema, sabríamoslo. no, o pero problema hai. existe desde o punto de vista de que se non está en vigor o convenio, non hai convenio, Pero pero non non pasa pasa nada, sí, porque sin si problema, no, a atención é universal e non pasa nada. Ainda que o Entonces- convenio non estea vigente desde o ano 2006, non pasa nada, porque a atención non acabas de decir ti. Sí, pero Pero é que nós a día de hoxe poden entendemos negar esa que atención. sigue sendo comarcal, vale? poden negar esa atención, non Non me O CIM, hasta o día de hoxe se sigue Entón, a atendendo política- as personas. Por favor, sigo por seguir Sí. falando. Entón, a nosa política é que vamos a seguir abusando, No, ¿no? señor. De que vamos No, a eu xente non hasta que nos dixen digan nada que non diso. poden atender a máis persoas e entón Vale. firmamos o convenio de novo. Vale. Esa é a nosa política. eso dice usted, ese é a explicación que Como usted nos usa. deixan seguir utilizando o centro sin estar conveniados, porque a atención universal vamos a seguir así. No momento en que o número de usuarias ou usuarios supere determinado límite e Padrón nos diga que non vai a seguir atendendo a veciños e veciñas de Rois, entón xa miraremos de conveniar. Si é universal, non Eu pode acabo de decir. decir. A ver, Eu nada, acabo de decir. xa como dio outro quedou abrallado. No, ya lo acabas de decir. Vale, Nos veña. quedaría, Xa está, veña. Aparte do tema de recursos. Alcalde, o convenio Pero está... en ese momento, Sí, cuando bueno, se- hai un convenio. Convenio hai, se está dicindo, No, entra si como está en vigor, conveniado, que nos corresponde máis Temos recursos, un é usuario. interesante de todo. Estamos usando sin ningún problema, nunca hubo nada. O cual é simple, mira, é moi sencillo. O feito de supoñendo que comunicaran algo, nos
lógicamente... Tengo convenio aí. Pero está, yo ¿no? puedo- Non é convenio. Ah. No, digo que teño aquí a explicación, aquí teño. Ah, Vale, explicación. sí. ¿Qué nombre es? Centro Comarcal de Atención a la Mujer. Redactado por... No, aquí. Pregunta. Esa información non se veu daqui ou da lá, porque a miña patrón tampouco se No, entende las personas que llevan este tema. Bueno, independientemente da Vale, banca... ya está. Aquí me parece, a ver, que fai unha cosa ou outra. Pero Estamos van a falando... verificar se o convenio sigue activo ou non. Bueno, Sí, van pero a bueno, ver, pero lo tenéis que vamos a enviar, ver. pero... A ver se nos entendemos. É un feito consumado de que nós estamos usando o servicio igual. Sí, Con cual non efectivamente, temos ningún dice- problema. dice- Ahora, usted quere crear un problema, pero No. nada máis. Está quere crear un problema. Eu nada máis. quero que o fin de padrón No, pero fin de padrón... sea comarcal ou, bueno, o de... xa foi firmado comarcalmente, o pasa que Que usted aí me acabas gusta. de decir que non Non é me gusta comarcal. Claro, pero quero que Entonces é sexa. que estás seguro do que estás dicindo. No, estou segurísima. Quero Pois que entonces- sexa. Quero que lle E perteneza ti máis estás seguro presuposto tamén, da imagino Xunta. que cando dis así, afirmas así, desa maneira, estás segura que o convenio non está en vigor, non? É o que estás No, eu entendendo, estou dicindo que a intentando Xunta- decir a nós, eu polo menos entendo así. Eu estou dicindo Está que a Xunta de asegurado. Galicia non lle está dando tratamento como Pero comarcal. vamos a ver, Ramón, eu creo que é interesante, razonable, moi razonable, por lo menos miralo, comprobar se está ou non está vigente, simplemente non por o servicio, que Pero bueno, constame que sí que eso será o non ten- servicio, pero se temos posibilidad de ter maiores recursos, imagínate contratar unha persona máis, pois eu creo que é interesante. Pero vamos a ver, vamos, Estou totalmente de Pero estamos acordo. todos de acordo Supoño niso, que pero- 3 personas farán máis que 2. Pero está clarísimo. Por supuesto. Pero vamos a ver, en todo caso. Revisen. Porque xa ves, É o primeiro, sería padrón xa pronto. É un que eleva o peso, igual que nós temos aquí pues, un tema como yo con padrón e todo, levamos noso peso, somos nós os que temos que estar enterados. No, pero Claro, Pero neste non caso, é se o información. oficina está en padrón, Non me está. imagino que os de padrón Claro, tamén que interesará saber Home, se sigue vale. en vigor o convenio con Rois e máis con Dodro, digo eu, non? Home, claro. Pero, Bueno, a mellor estamos dito equivocados, isto, pois eu collo se quere como ruego para que eu me interceda e eu ¿Qué? garanticemos... Cambiar a ruego. No, por eso, pues no, é que non... No, no. Vale, vale. Rogar nada. Vale, vale. Pide ruego. Nada, Venga, no, temos, vota. no, xa, pues vamos a votación, vale. Nos votamos Nos a en contra. favor. Es a favor. Vale, muy bien. Bueno. Vamos a pasar a los preguntas. As preguntas do BNG, que son por veciños e veciñas de Lagoa, remitindo fai casi un ano un escrito solicitando o arranxo dun camiño que fixo o goberno municipal ao respecto. Bueno, o camiño temos non sei, temos que ir a visita ali, bueno, está dentro das obras que cando se realicen, se pode meter unha obra desta envergadura, pois se O sea, que ainda non foron nin a velo e que que cando fomos, sexa... que se está girada visita, Vale, está vale. girada visita. Está Pero girada bueno, visita. sí. Que significa que foron ou que non foron? Si non me girada visita, eu non sei o que ten usted por girada visita, é ir ali. Pero foron, son ali. Sí, O sea, pois eles non teñen constancia disso, non sei Bueno. con que se reuniron. Pero vamos a nós que temos sabemos que camiño é. Sí, sí, Pero pero- vamos a ver. Se hai unha petición veciñal, Pero bueno, me poder os ir a veciños pretesen un escrito, o normal será comunicarles aos veciños que pediron eso, perdónenme usted la vida. Bueno, ¿Dónde hay el escrito de solicitud? Pois según me dixeron a mí os veciños, mandaron aquí ao Concello, un Sí, escrito solicitando a arranxo da pista. Nos Eso temos, foi o que me nos trasladaron temos a mí. conocimiento de eso, pero de outra manera. Entón, por eso digo, si fueron ali e teñen previsto tal, o normal será comunicarlo, porque eso, claro, que me decían, levamos un ano desde que yo pedimos que vinieran a ver a pista e hacer algo, e non recibieron A ver, comunicación. Begoña, que lle Por quede eso. claro, estamos contestando as preguntas, non é debate. Vale. Xa está, vou a contestar a segunda. Sí, sí. Vais a manter o mismo orzamento as subvencións e as asociacións municipais e a valorarse as novas necesidades das mismas debido ás restriccións pola COVID-19? Pois claro que vamos a valorar todo eso parte de axudarlle nos desde aquí do Concello. Claro que se valorará A primeira a parte forma... da pregunta, Vale. vai manter a mesma cuantía de axuda? A ver, vais a Vamos estudiar a porque eu valorarlo. falei con Vamos a asociacións, valorarlo. está parado todas as asociacións desde o mes de marzo. E che digo máis, por exemplo, desde a Asociación de Amas de Casa do Urdilne, dixeron que este ano non lle van a cobrar os 20 euros ás socias porque non se fixo nada. Vale. Entonces, Pero se que non pode estudiará, ser penalizar a asociacións que sí que teñen gastos, que se fixeron actividades, Vale. e que poden Como cales? xustificarlos.
Pois, por exemplo, a do Trabadoiro, por exemplo. Como? A do Trabadoiro, que me comunicaron que sí. Ou, por exemplo, outro problema puntual que non é da axuda, que aí entenderíamos perfectamente que vai entrar esa cuantía, pero que non é, o problema non é a cuantía, senón en Charima, que non teñen local onde poder dar as clases. Porque o Concello, o colexio, perdón, non quería ser Concello, o colexio non se pode utilizar para iso, e o Concello non lle facilita outra alternativa. Estamos falando do tema, Vale, eu digo. Vale, bien. Non sei. Non estou falando en calidade de vocería de Charima, que non me diga nada, que estou falando un problema, que é que non se pode dar as clases porque non hai onde. Vale? Entón, estamos a mes de novembro. Vamos, bien. Eso falou. Acabo de decir eu, que se está valorando. Falou que vai na próxima comisión de goberno. Claro, estáse valorando. Eu que lle estou comentando como xa lle daré a resposta, cumplir a resposta do En todo que caso, se o que digo é, a partir de non vai seres. Outra cosa é que despois, se unha subvención non é capaz de justificar toda a tal, que se dá. Bueno, pero é que tamén hai que ser se a baixáramos como recriminable a parte, pero que non é o caso. Todavía estamos, me estou dicindo que estamos valorando. Pero tamén haberá que esperar que eles justifiquen o que fixeron, non? Claro, pero se baixar esa cuantía preventivamente, no reparto de tocar menos cantidades. Que non falamos disso, pero bueno, a ver, non dixemos nada, non se preocupe. Se chegara un momento, podía decir. Despois, fíxose algunha xestión ou negociación ante o anuncio do peche da oficina do Banco Pastor, Santander, e que vai facer o Goberno Municipal para garantir o mantenimento dos servicios bancarios no Concello. Eu estuve falando con unha os directores con dirección do Banco Pastor, o Banco Santander, e no que me comentaron que chegaron a esta decisión porque normalmente cando se absorben digamos fusións bancarias e todo eso, que locales que están ao mellor en alquiler, digamos que prescinden económicamente para digamos, para forrar cartos. Despois, o que se fai, que nos van a enviar 2 veces a semana aquí a oficina de correos un pode solicitar diñeiro para traer que yo traen aquí correos, con as cantidades que hai e todo eso. Pedimos incluso de deixar caixero automático, din que non, porque ese local non é deles tampouco, non é propiedade. Entón, bueno, é o que nos están dicindo. Entón, que se remitiron ao padrón, como hai moitísimos baixos en moitos pueblos, en moitas ciudades, en moitos lados, que están vacíos, porque había 5 oficinas e quedaron 2. E, lógicamente, as outras non están. Están metidas dentro, que a mellor encontraste en Santiago, ou un Coruño, ou que sea, que hai unha diferencia máis de 2 kilómetros, digamos, á mesma oficina, porque é o mismo caso. Eu entendo perfectamente a opinión deles como empresa, que quere generar e ter beneficios. Ahora, a opinión do Concello debería ser distinta, pero o que ten que garantizar é que ese servicios para todos os veciños. E que xente maior non se pode desplazar a Padrón, porque ademais non hai transporte público para poder ir a Padrón, salvo que teñes que pedirle un favor al FED ou pagar un taxi para poder ir. Entón, claro, o problema é o que falamos ao principio no punto do Padrón. Que servizos se seguir mantendo aquí? Se están eliminando os servizos. Este é un servicio privado, vale, non depende do Concello manter, pero efectivamente, que por válidos os argumentos económicos dunha empresa, do que lle interesa é ter máis beneficios e non dar o servicio á poboación como servicio público, pois me parece moi... Non o que fixemos, que fixen eu personalmente, ademais, o director de aquí ademais vai para Padrón, o sea, digamos que se mantén ali e que van a estar en un lado nas oficinas, palabras toda a persona que estuvo comigo, ese lle digo, non hai outra cousa, mas claro, que a mí me dá rabia que eso ocurra, pero igual que ocorreu por exemplo en Urdite, pois ao final non só aquí, en moitísimos concellos pasa eso, porque son temas privados. Nos insistimos en que traballen aquí. Eu que faría se ocurre eso, non teño problema, pois cambie de cuenta, eu personalmente, por despois cada un que faga o que queira. Lógicamente vou ao maior cercano na miña, ou ao que mellor me trate en ese caso, pero se fora simplemente para trámites ordinarios, iría máis cercano. Despois, para unha negociación máis importante, que dices, non chega ao mellor con ir a Padrón, igual tens que ir a Santiago. Está claro, porque por algún interés ou que sea, pero bueno, aquí de momento é do que se trata. Eu personalmente faría, e o que fan é iso, que se me dixo, si vamos ir 2 veces a semana, o sea, se chama, se lle di quen é a persona e tal, despois aquí teñen un sistema de reparto de traer dinero en efectivo. É un consuelo, Ramón, é un consuelo. A ver se non nos quitan as outras dúas. Vale. A ver se non nos quitan.
Bueno, pois eso. E despois vamos ás preguntas do Partido Socialista. Camiño da antigua ponte da Ponte Nova na parroquia de Rois. En el pleno ordinario do excelentísimo Concello de Rois do 4 de novembro de 2019, dentro do Grupo Socialista puxemos de manifesto a existencia de problemas polo peche dun antigo camiño que pasa xusto ao lado do Concello de Capela do lugar de Concello de Capela do lugar da Ponte Nova na parroquia de Rois. Esta roga responde o señor Tojo ao alcalde de Rois indicando que non tiña coñecemento que ninguén estuera pechando un camiño. Sin embargo, tan só 2 días despois un veciño do lugar interpón unha queixa por registro xeral números de novembro de 2019 indicando que este antigo camiño sacramental ao que nos referimos no párrafo anterior é o único camiño de acceso para as fincas que se atopan entre o río Rois e a estrada do Rois Urdible, figurando este lindo camiño nas escrituras da propiedade das referidas fincas. Asimismo, a queixa interposta indica que a persona denunciada é propietaria dunha casa que tamén linda con dito camiño e que interrompeu o tránsito para este camiño colocando distintos obstáculos para evitar o paso. Indica ademais que dito camiño, sendo sacramental contando con Concello de Capela no seu trazado e sendo acceso a varios muiños, debe ser protegido por Concello de Rois con arranxo do artículo 123 da CE, tal como tamén se recolle na Lei 7/85 das do régimen local. Por todo anterior, a persoa interesada planteou o Concello de Rois primeiro a retirada dos obstáculos que impiden o paso por indicado camiño, segundo a adopción das medidas oportunas en orden a reposición da situación anterior do dito camiño e imposición das sancións que a lei determina. A última noticia sobre este asunto que expoñemos é que a situación estaba sendo estudiada por xogado do Concello de Rois. Queremos saber en que estado actual no que se atopa este conflito, cal é o estado actual que se atopa neste conflito, cales foron os pasos dados polo Concello, cales foron as conclusións dos abogados do Concello. Vamos a ver. Que lle dixen, naquela época, lógicamente, se lle pideu a persona supuestamente que está facendo, digamos, poñendo obstáculos, a persona trouxo unha documentación que se requireu por parte dos servicios xurídicos nosos, requeriña máis documentación para que aportara a vista do que había. Entre o COVID, a señora que falleceu outro día tamén, non ten que ver, é o veño familiar, lógicamente, dela, pero ela xa non vai ter conocemento que non se morre. Digamos que polos servicios jurídicos nosos, cando vexan toda a documentación, esta que máis se lle pideu, darei traslado aquí do que é. Despois, os segundos vestuarios no campo da Braña da Sociedade Deportiva Rois. Dice, no pleno ordinario do Concello de Rois do pasado 6 de xullo de 2020, do Grupo Socialista fixamos un rogo pedindo a ampliación das instalacións do campo da Braña, concretamente a construcción dun par de vestuarios, local visitante, novos, que engadidos ao xa existente permitan aos cededores a actuar concesionarios das instalacións, xestionar mellor os horarios e os usos das instalacións, entre outras categorías que manexen, incluso nun futuro poñer un equipo feminino. Este rogo non foi ben aceptado polo grupo do PP, o concelleiro de Obras, o señor Carlos Ares, aseguraba que facíamos o rogo porque sabíamos que se reunían con este asunto, cousa desmentido dentro do grupo socialista. Pois ben, dado que afirmamos estar traballando xa nesta necesidade do grupo do PSDG de Rois, queremos saber en que estado están as referidas xestións para a dotación desta necesidade solicitada. Bueno, vou a contestar primeiro que está nesta pregunta, o que me está dicindo, que non foi ben aceptada polo grupo do PP, mentira. O concelleiro de Obras, o señor Carlos Ares, aseguraba que podíamos trabalhar porque sabíamos que, como é verdad que nos reunimos con eles, é cousa desmentida polo grupo. Algo se pode desmentir o que queira, porque para quen lle faga caso. Vale. Noso que, a ver, do 6 de xullo, me imagino, isto foi antes de onte, lógicamente, nos avanzarlle que xa temos unha memoria valorada sobre o que se vai a facer ali. Estamos facendo unha memoria valorada? Sí, xa está. Está ou xa teño feito? Que? Está? Xa está feita. Xa temos un plano de como iba, estamos para que aqueles a directiva e todo eso, pois, indique se está todo ben ou non. Nada máis, vale? Pero, despois, todas estas mentiras, todo isto de que se nos parece mal, por favor, se estamos dicindo que vamos aí a facelo, pois xa está, vale? Bueno, nada máis. Pregunta oral. Oral, para a próxima vez, vale. Vale, vou facer unha pregunta oral e 3 rogos. Bueno, pregunta oral vou ler porque é bastante extensa. É relativo
Os complementos de productividade do personal laboral. Complemento de productividade dos funcionarios e do personal laboral do Concello de Rois. O pasado 30 de xuño de 2020 efectuouse unha resolución da Alcaldía asignando o chamado complemento de productividade que está destinado a retribuir o especial rendimento a actividade extraordinaria de interese e iniciativa, co que os funcionarios e o personal laboral do Concello de Rois desempeñan o seu traballo. Este complemento de productividade é regulado no artigo 5 do Real Decreto 861/1986 do 25 de abril, polo que se regula o réxime de retribución dos funcionarios da Administración local. Segundo caso, artigo 5.2. A apreciación da productividade deberá realizarse en función de circunstancias objetivas, realizadas directamente co desempeño do posto de traballo e os objetivos asignados ao mesmo. Artigo 5.6. Corresponde ao alcalde ou presidente da corporación a distribución desta cuantía, que estará recollida nos orzamentos, como complemento de productividade, entre os diferentes programas ou áreas e a asignación individual do complemento de productividade con sucesión aos criterios obxectivos que no seu caso establecerá o Pleno. Podemos apreciar no cadro de distribución do complemento de productividade entre os traballadores do Concello de Rois que existen diferencias en canto ás cantidades percibidas por uns e outros traballadores, polo que entendemos que existen criterios que sesgan ou diferencian as cantidades que lles corresponde percibir a uns e outros traballadores e traballadoras. Sen embargo, unha vez consultado o Departamento de Intervención do Concello de Rois, informóusenos do seu descoñecemento de cales son os criterios seguidos a hora de aprobar esta distribución do complemento de productividade. Por tanto, en base a todo o exposto, desde o Grupo Socialista de Rois, queremos preguntar que criterios seguen para repartir este complemento de productividade entre os traballadores do Concello. Son criterios obxectivos tal como obriga o artículo 5.2 do Real Decreto 861/1986 do 25 de abril. Si tal como obriga a lei seguen criterios obxectivos, onde están regulados estes criterios, porque non teñen total publicidade e transparencia. E cando foi informado o Pleno da Corporación Municipal de Rois dos mesmos. Solicitamos así igualmente que a resposta sexa realizada por escrito no plazo máximo de un mes, tal como se recolle no artigo 67.2 do Regulamento Orgánico Municipal, aprobado polo PP de Rois. Non sei que queira responderme xa. No, se dice por escrito, estaba dicindo por escrito. Plazo de mes. Era para ellos de Rois. Queremos rogar o arranxo da estrada, o estudio, que valoran o arranxo da estrada do Sisto que vai desde a pelotería ata ali de Loreno, onde está a gestoría, hasta a carretera que vai da Angueira de Castro a Nacional 550, que é unha estrada que se leva longamente solicitado, que se atopa bastante mal, sobre todo no tramo final. É unha población bastante importante de Rois, esperamos que de cara a vindeiros plans de obras ou diferentes axudas ou plans da Xunta de Galicia para o arranxo de carreteras se debe valorar. En canto ao tratamento de xurros e pudíns, o Ministerio de Agricultura atópase elaborando unha polémica normativa para regular o abonado de terra que implicaría ás granxas ter que invertir grandes sumas de cartos, aumentaría a burocracia e obrigaría a apostar de cotir por abonos químicos. Rogamos ao Concello de Rois poñer especial atención ao seguimento desta norma, alegando e defendendo os intereses dos gandeiros que representan a industria agropecuaria que é importante en Rois, a vez que busca un equilibrio de respeto entre a sociedade e o medio ambiente, explorando a posibilidade, incluso nun futuro, de elaborar unha ordenanza municipal adaptada de xurros e pudíns. E o terceiro rogo é con respecto ao lugar do... é un rogo máis particular, porque moita xente mo pideu, non era para traer, pero ao final traese. Cerca das Penixes é un lugar, non sei se usted o coñece, que é o Pozo Pías, un lugar bastante fermoso, onde hai un salto de agua, e podes acceder dende... é un pouco dificultoso, desde o lado da Rosa é dificultoso, pero desde o lado do Piñeiro incluso hai un camiño para ir a volta das Penixes, entón eu a petición que me dixeu bastante xente de que incluso algún día se poida ampliar a volta das Penixes hacia ese lugar, tampouco non ten moito máis que facer un desbroce, poñer algo de... pero bueno, eso xa sería cuestión de que ustedes o valoraran. Eso de Cerro non ten acceso. Do lado da Rosa non... Non ten acceso do lado de Cerro. Do lado da Rosa non E todo complicado. lo usamos. Como? Eso é no Piñeiro.
Ah, no, Piñeiro, te confundes a Pías, te confundía con outro. No, o salto de agua do pozo, tíos, claro. A Pías son de agora. Claro, as Peñises son en Lousame tamén, sí. Tu puxo dicir que son a todos, non sabes. Sí. Bueno. No, pero refiro máis que aí debaixo do Piñeiro. Bueno, pues nada máis. Perdón. Que tiña que haber empezado este por logo. Sí, pero como el xa fixo preguntas logo todos estos, Sí, a mí non me sei, para vale, outra. Sempre cando les preguntes, sentame para aquí. Sí. Bueno, o compañeros aí. Eu non sei problema que Non do mismo grupo, pero bueno, están aí. Hai un matiz, Hai un matiz. Vamos a ver. O primeiro rogo ten que ver coa furgoneta da Xunta que está a analizar a calidade do aire en relación ás emisións que fai a destilería. Entón, chega unos, por diferentes vías, comentarios ao respecto de que inicialmente, como se dixo aquí nun pleno, naquela, creo que recordar foi no pleno telemático que celebráramos, non? Había compromiso por parte da Xunta de que a furgoneta iba a analizar o aire tanto antes como despois de entrar a funcionar a destilería para comprobar a calidade medioambiental, vale? Entón, os veciños, a preocupación que teñen é que agora mesmo, en que xa deberá empezar a funcionar a destilería, aínda non empezou a funcionar a pleno rendemento. Entón, non sei por canto tempo vai a estar aí a furgoneta, o ten previsto ou non, pero en todo caso rogaríamos que o Concello fixera a intercesión adecuada para facerles notar ese dato e que, bueno, saber cando é que a fábrica vai a empezar a funcionar e que entón que o análise que se faga, pois, efectivamente verá conforme as emisións reais do aire. E recordar tamén ese compromiso que tiña por parte do grupo de goberno de que unha vez que recibirán os datos que non los iban a pasar, solamente que iso aí. O segundo rogo, recordar o que xa trasladei no anterior pleno respecto da pista de Pedre, que volveron a recordar que non tiveron aínda, non sei como dixo antes, xiro de... como era? Visita girada. Sí, que non sei se estaba xirada a visita ou non, pero en todo caso que non se olviden. E o outro ten que ver con tamén numerosas, estas que son moi numerosas queixas a respecto do funcionamento do semáforo da Antequeira. É que non funciona. Vale, entón... Bueno, eu probei, a mí parou, Si, no, o problema é que os vecinos son traslados e se queren incorporar. Vamos a ver. A mí eu traslado o rogo para que se comprobe si non hai problemas de circulación ou non. Eu tamén o probei a funcionar. Claro. O semáforo para que se ves a máis velocidade, iso é certo. O problema é que os que se incorporan dos lados non teñen coñecemento de cando ese semáforo abre de novo. Entón, eu podo ver ali un coche parado, incorporarme e o outro arrancar ao mesmo tempo. A función do semáforo é que xente vai despacio. Xa o sei, pero os que se incorporan non teñen unha vía verde ou unha vía vermella. É dicir, eu chego a Antequeira por la lado de Ferreirós ou por desde Dobro e eu non sei se o semáforo está en vermello ou está en parado. Veixo ali un coche parado, pero mellor arranca se cambia que pequeno. facer stop obligatorio, se non miran señales. Sí, xa o sei, pero pode dar. Stop é cando xa viene a libre situación salir. xa sei, eu o que digo é que se arrancan ao mesmo tempo, vale, van a ir a despacio, entón é difícil que choquen. Ahora, moi normal non é. No, pero a fórmula... Que pares a un coche no medio e que os demais non lle poñas indicaciones se poden parar ou non, porque se teñen cara de calidade de cruz, terá que ter calidade. Eu traslado aí e que analicen as posibles problemáticas de tráfico que pode causar iso. Bueno, normal. Claro, bueno,